Boa tarde. Nada, vou comentar despois de mirar a documentación, estou de acordo, o meu voto vai ser a favor, creo que é xusto o reparto que se fai. Nada máis. Representantes dos traballadores no Concello. Esta subida salarial, segundo me comenta, se plantexou como unha política de feitos consumados, non? Esta subida o mínimo exigible legalmente. En todo caso, sí que lle pedimos desde o Partido Socialista que intente que haxa máis diálogo con eles e que se poda chegar a un acordo. Sí, sabemos que unha das propostas era moi ambiciosa pero precisamente a presentaron ambiciosa con idea de reducir as súas demandas ao final, non? Pero bueno, aínda que, segundo me transmiten, non houbo vontade de acordo, o Partido Socialista non vai votar en contra de unha subida salarial, sexa como sexa. Sí. Primeiro, queremos transmitir que a alternativa dos veciños parécenos sangrante e vergonzoso que tal e como se nos transmitiu, non é que o inventáramos nós, que se negocie unha subida salarial que supón cambios na RPT e nos presupostos cos dous membros non adscritos e que non se teña en conta para nada a opinión do resto da corporación. Na comisión informativa, a Alternativa dos Veciños votou a favor desta subida salarial. Por suposto que a Alternativa dos Veciños apoia a subida salarial do personal laboral funcionario. Pero tras reunións mantidas cos representantes dos traballadores, unha vez estudiada minuciosamente a documentación, atopámonos cunha realidade que non se axusta ao que vostede di, señor Mouriño. Se non me equivoco, no mes de outubro falou vostede cos representantes dos traballadores para que foran preparando as propostas. Non houbo unha reunión clave hasta o mes principios de marzo e houbo unha mesa de negociación que de negociación solo ten o nombre, porque nesa mesa de negociación vostede foi quen leu as cantidades a subirlle ao personal laboral, aos funcionarios non dixeron canto se lle subía, nin si eran 20, nin 30, nin 40, e vostede díxolles que eso era o que había, e se o querían que o colleran, e se non, eses 100.000 euros que lle daba para asfaltar tres camiños. Atopámonos con que se o correcto é variar primeiro, o correcto sería variar primeiro un RPT e ver que funcións fai cada un dos traballadores, porque se supón que se incrementa un soldo asociado a un RPT que dá unha serie de puntuación, e esa puntuación é a que nos leva a ter un salario que aumente. Vostede aquí o que fixo foi ao revés. Primeiro vostede decidiu o que lle subía á xente e despois intentou adaptar a RPT a esas subidas. Dende a Alternativa dos Veciños queremos tamén facer fincapé en que o señor Gestal en múltiples ocasións, tras reunións coa xente que leva isto no Concello, intentou modificar RPTs. Sempre houbo problemas dicindo que non era fácil, que non se podía, que era imposible, que había que justificalas, e non se deixou. Debeu de cambiar a lei desde o 10 de setembro hasta agora, porque agora vexo que sí que se poden cambiar, primeiro atribuir salarios e despois atribuir as funcións na RPT. Vostede di que se lle subiu, dixo vostede, a case todo o mundo. É verdad, a case. Hai xente que non lle sube nin un euro. Nin un euro. Hai xente que lle sube 20 euros, 24, 7 euros. Vergonzoso. E o máis sangrante é que hai xente que está de baixa, con baixas de larga duración, e non lles van a subir a RPT. Van a aprobar unha RPT. Que cando esas personas se incorporen, que pode ser dentro dun mes, dentro de dous, non van a ter subida salarial. Dentro das subidas que vostedes propoñen, hai dúas personas que teñen reducción de jornada por guarda legal. Unha reducción de jornada por guarda legal implica que esas personas teñen o seu dereito a incorporarse ao seu posto de traballo, loxicamente é un dereito fundamental, e que poden volver cando queiran, co preaviso que se haya establecido, á súa jornada completa. Na RPT establecen os salarios con reducción de jornada. Vostedes saben o que está facendo? Vostede sabe que non subir os sueldos ou minorar o salario sin ser o da jornada completa é un acto discriminatorio? Que así o recolle o artículo 2 e o artículo 9 da Lei 15/2002. E que hai dúas sentencias deste ano, no mes de febreiro, que así o atribúen. Eu non sei se vostede é consciente deso, se foi un error, se non se deron cuenta. E un bo alcalde é o que se senta a falar con todos os traballadores. E un bo alcalde é o que cando toma unha decisión negocia e non impón. E vostede o que fixo foi impoñer. E aos traballadores non lles quedou máis remedio que achantar. E consideramos tamén que hai moita xente que está facendo unhas funcións superiores ás que lle corresponden, que as teñen bastante merecidas a subida da RPT e non lle la suben a ningún. Entón, dende o Grupo de Alternativa dos Veciños non imos a votar en contra, pero tampouco imos a votar a favor de algo que non se está facendo correctamente. E xa lle digo, revisen ben o do tema da RPT, porque ao mellor a xente que está nesas condicións, loxicamente vai actuar legalmente. Nada máis. Moitas gracias, señora Rabuñal. Gracias, señora Blanco. Gracias, señor Vello. Hai unha cosa que se chaman sindicatos. Hasta creo que teñen subvencións a nivel nacional e non nacional, teñen horas libres e cosas desas, representan aos traballadores. Si representan aos traballadores, nós con quen temos que reunirnos é cos sindicatos, cos representantes dos traballadores. Polo tanto, isto de marujeos e andar eu a ti, aquí, alí e ao outro lado, non. O que nos reunimos foi cos sindicatos e pediñe unha proposta que eu consideraban. Por qué? Porque debido a que a economía do Concello non vai tan mal, e debido que o capítulo 1, no cal unha serie de partidas nas cales creo que se estaba malgastando polo equipo de goberno anterior, estamos falando deses concelleiros con dedicación exclusiva, personal eventual, asesores, pois o que facía é que pois eran cento e moitos miles de euros que creo que iban pa non facer nada no Concello, non? E esa foi a decisión que se fixo, é dicir, xa que, independientemente do 4 ou do 5%, 90% das persoas que están aquí que non son jubiladas, incluso os xubilados tamén teñen unha subida este ano, pois creo que se sube un 4 ou un 5% ao que é o salario normal a través do propio Estado, non? E despois están pois, as melloras que poden facer as distintas administracións e incluso outras empresas, non? En este caso, pois, é por decisión do equipo de goberno, en colaboración, por suposto, é dicir, cos membros non adscritos, pois, por suposto que decidimos, pois, se non, é dicir, hai que pensar que temos minoría, por iso temos que falar. Decidimos que ese diñeiro que iba destinado a vostede no seu tempo, o asesor e outros concelleiros, pois que fora destinado ao personal do concello, non? De aí vén que pois eses cento e algo de mil euros pois os destinábamos para eso. E eso que se fai? Bueno, pois hai unha relación de postos de traballo na cal non sei se cambiou a lei ou deixou de cambiar. O que si está claro é unha cousa, que aí vén usted outra vez a ter que dicirme, repróchelle non sei a quen que antes a lei era de outra maneira. Non sei se cambiou ou deixou de cambiar. O que si está claro Que un alcalde serio o que ten que coller é buscar as mellores solucións, e as mellores solucións son que se interpreten a relación de postos de traballo e a lei. Para nada se nombrou nin a personas antes nin despois. Sí que hai unha serie de personal que está facendo as mismas funcións e uns por unhas razóns e outros por outras, cando entraron no Concello, pois entraron ao mellor cunha subvención, outros como funcionarios, outros como contratados laborales dunha maneira ou doutra, e foi quedando así. O que temos que aquí que parar. Non creo que nadie dos que estamos aquí vamos a cuestionar de que unha persona que está facendo as mismas funcións e que entrou con unha subvención fai 6, 7 anos e que ahora mismo está facendo as funcións da funcionario ou funcionario que levaba 10, 15 anos e ten as mismas responsabilidades e ten que firmar absolutamente igual, pois terá que cobrar o máis parecido, non? Por eso que, cando usted di que é porque non se lle subiu a nadie, se lle subiron 7 euros ou 4 ou 2, é o que coincide en relación de postos de traballo, porque a relación de postos de traballo cando se fai non é facer a la Manolita subímoslle 4 e a Toñito 2, non é así. É dicir, hai unha ficha e cada un do personal, cada unha das personas que teñen esa responsabilidade, ese posto de traballo, ten unhas atribucións económicas, pero ao mesmo tempo tamén unha serie de responsabilidades, non? E a responsabilidade conleva consigo aparexado pois un aporte económico. É o que hai. O que non é normal, ou o que non era normal, non sei se vostedes pois estuveron facendo ou deixando de facer, o que si está claro é que desde fai uns meses pois decidimos que había que intentar equiparar. E dixen ao principio, cando fixen a exposición, que non estábamos aínda ao 100% satisfeitos porque aínda sigue habendo algunha inxusticia, non? Pero sí, e podo garantizarlle que as persoas que non se lles subiu é porque, en comparación co resto das outras personas que están facendo as mesmas funcións, teñen as mismas responsabilidades, pois hai ao mellor, é duro dicilo, non? Pero ao mellor 500 euros de diferencia ao mes cando tes as mismas responsabilidades ten que firmar a mesma cousa igual. E daquela, eso estamos intentando equiparalo. Inda así, non quedou ben. Pero bueno, que sepa usted que no exercicio do ano 2027, porque vamos a facer o orzamento, se Dios quere, po ano que vén, pois antes, seguro que intentaremos equiparar pa que todo o mundo se sinta, todos nos gusta cobrar máis, canto máis mellor, pero que non se sinta desamparado, digamos, cada un que sea responsable do que hai. E hai unha relación de postos de traballo ao cal teño que agradecerlle aos servicios jurídicos, aos servicios de personal, a intervención, a secretaría, que emiten eses informes e tuveron que baraxar todo ese tipo de puntuación como pa chegar despois a que esa persona chegue a cobrar o que ten que cobrar. Non hai nese aspecto que di usted que o señor Mouriño decidiu ou deixou de decidir. E falando e rematando, en canto á transparencia do tema, creo que hasta nos felicitaron os sindicatos porque aparte de, primeiro, falar con eles, pedirlles que fixeran unha proposta, e claro, contra o vicio de pedir está a virtud de non dar, por suposto, pero aínda así, podo dicirlle que un dos sindicatos, casi, solo en 10.000 euros estaba distanciado, da proposta que estamos aprobando agora ao que realmente solicitaban un dos sindicatos. Podo dicirlle que tuvemos dúas reunións informales, aparte de conversacións que puidamos haber tido por outro lado, e despois o que é na mesa de negociación, na cal veñen representantes de sindicatos de outros sitios que representan ao noso personal con unhas siglas dos sindicatos en sí, e votaron a favor, polo tanto eu considero que é unha boa relación de postos de traballo e aínda así eu penso que po ano que vén seguro que se vai a mellorar. Podo responderlle? Algunha intervención? Señora Blanco. Ahora está encendido, sí. Os sindicatos están aí, cobran subvencións e máis se cobran cuotas aos seus afiliados. Pero os sindicatos están para negociar con eles nunha mesa de negociación. Aquí o que se me trasladou é que vostede, e yo dixen na comisión con estas palabras e me dixo que eran unhas lentejas moi caras, efectivamente, vostede lles dixo, aquí tedes, esta é a proposta do Concello, e se non a queredes, subimos o mínimo legal establecido. Eso foi o que se me trasladou a min. Oindo a señora Rabuñal, parece que se lle trasladou o mismo. Entón, eu quero preguntarlle si efectivamente nesa mesa de negociación tuveron algo que decir ou simplemente presentaron un papel, vostede non estaba de acordo e lle deu a volta. Bueno, primeiro, iba yo dicir en rogos, pero xa lle vou dicir agora, porque no pleno anterior tamén o fixo, pídolle educación, señor Mouriño, hacia as nosas personas. A que me refiero? A que cando se dirixa a nós, usted pediume nunha ocasión que cando me dirixera a vostedes que non lle chamara tránsfugas aos que realmente o son. Eu dende ese día me comporteime con educación, entonces pídolle o mismo, que cando se dirixa a nós, se dirixa polo noso nombre. Este señor non é o que usted chama o que non fala, é Javier Gestal, e a persona que vostede chama asesor ten un nombre, e non era asesor, é Rubén Camaño. Entón pídolle educación, como vostede me dixo a min nunha ocasión, se queren que respeten, respete. Con respecto ao que dixo polo tema da RPT, mire, nós ganábamos un sueldo, porque nós aquí viñamos a traballar pola mañán, pola tarde, os sábados, os domingos e, por supuesto, tiñamos un sueldo. Pero por qué? Porque nós traballábamos e nós atendíamos a xente. E aquí, cando viñan os veciños, estaban atendidos, non tiñan que marchar dúas, tres e catro veces á semana porque nadie os atendía ou porque chamaban por teléfono e non se collía o teléfono nunca. Eso primeiro. Segundo, con respecto ao tema da negociación, xa llo expliquei antes. Unha mesa de negociación é para negociar. E eu, se non me equivoco, algún representante sindical dos que veñen, non dos de aquí dos traballadores, senón dos que veñen de Comisións Obreras ou de UGT, chegou incluso a dicirlle que claro, que tamén se se suben sempre os sueldos aos funcionarios cantidades elevadas, nunca se van a equiparar loxicamente o que son os complementos específicos co do resto do personal laboral. E a súa resposta foi: esto es lo que hai, si lo quieren lo toman, si no lo dejan. E con estes 100.000 euros podo asfaltar os camiños, xa llo dixen antes. Entón, non fai falta o que di vostede, déjeme, déjeme, déjeme. Vaime negar que vostede se reuniu incluso con xente de forma individual e non con todo o personal? No, usted atendeu e fixo o que lle dou a gana e subiulle as cantidades a quen lle dou a gana, pero non pasa nada, eh? Van a votar a favor vostedes, van a votar, pero teñen o personal moi contento, moi contento. Nada máis. Moitas gracias. Eu, a verdade é que os respeto os nombres de cada unha das personas que vostede mencionou, pero eu estaba falando do que cobra cada unha das personas que usted dixo que tiñan nombre. E cobran por un cargo que teñen, non? Entón eu aplicarei o cargo, non aplicarei o nombre da persona, penso eu. Perdone. No, por eso que eu pídolle educación e respeto, eu intento respetalo, por eso que non nombro a nadie, senón que falo de asesores, vale? E falo de concelleiros con dedicacións, non, que non teño por que nombrar, dicir que un e outro e outro deixa de ser, todos sabemos cales eran, cales non eran, eso non sabemos, é o mismo. Relacionado con que falámoslle mal aos dos sindicatos. Home, non sei. Usted pensa que os sindicatos son tan parvos como pa votar a favor da relación de postos de traballo, na mesa de negociación, votar a favor porque lle teñen medo ao alcalde? Será eso? Non sabía eu que tiña tanto poder. Usted non sabe que na relación de postos de traballo é preceptivo que haxa unha mesa de negociación? E esa mesa de negociación relevaba todas as fichas e todo que puideron ver os representantes dos traballadores. E nesa mesa de negociación o que solo falaron foi eso, é dicir, de que, coño, se se lle sube moito aos habilitados ou aos funcionarios, pois nunca vamos a poder chegar a equiparar. Por suposto, vai ser sempre así. O director xeral de Inditex non vai a cobrar nunca igual que un jefe de servicio, nin outro. E no Ayuntamento de Carral tampouco. Pero que sepa usted que a transparencia hai, dictadura non hai, porque inda que lle dixera unha cousa ou outra e deixara de dicir, se lle dixen, ademais, verdad que podía ser que eu podía haber feito como fixo o señor alcalde anterior, que no ano 25, que adaptou a relación de postos de traballo,? Porque había unha lei na cal pois, os traballadores laborales, fijos, non sei que, non sei que máis, tiña que adaptarse dunha forma ou outra. Porque no ano 25, en enero, febrero, porque non fixo un orzamento, porque non aprobou os presupuestos e iba incluído xa o que ustedes consideraran que debía ser. Non o fixeron. Estamos ahora no 26, co que non fixeron ustedes no ano 25. E vou teñer a culpa a que cambiou a lei ou que hai alguén que non entenda a lei de outra maneira. Por favor, señora Rabuñal, cando os representantes dos traballadores votaron a favor, eu veño máis que convencido de que teño que votar a favor ahora no pleno. Si votaran en contra, se non estuveran de acordo, pois posiblemente deixaríamos a relación do posto de traballo sobre a mesa. Xa se faría. Xa se faría. Pero votaron a favor e, polo tanto, traemos a relación de postos de traballo a este orzamento e, ademais, xa cas partidas incluídas das subidas que se van a facer, que, como ben lle dicía, dicir, non afectan aos camiños, nin ás tres pistas, nin nada polo estilo, porque ese diñeiro é dos asesores e dos cargos políticos que había no anterior goberno que chegan para repartir co resto do personal do concello, que son 57. Tuvo xa. É moi cortiño porque eu lle fixe unha pregunta concreta que non me contestou. Ah, perdón, perdón. Que, eu lle fixen concretamente a pregunta foi: é certo que vostede chegou e dixo aquí temos as obras do goberno anterior, que son 100.000 euros, ou aceptades este reparto que teño co resto dos traballadores, ou solamente subo o que me establecen legalmente? É certo que eso foi así? Non falamos de obras pa nada nese... Non, non estou falando de obras. Usted faloume non sei que de obras. Non, dixen o resto que lle sobrou dos sueldos dos anteriores concelleiros e os asesores son 100.000 euros. Estos son os restos que deixaron os concelleiros que sei que gastaban non, moito. Son 100.000. Dixen 100.000. 110.000. 100.000. 110.000. Estou indo mal todo. Vale. Bueno, dígame. Teño encendido o micro, igual é que non está encendido. Vostede chegou e lles dixo, teño un 4% de subida ou 110.000 de subida. E esta subida de 110.000 é cas miñas condicións. Se non as aceptades, entonces o 4%. Se eu sou sindicato, que firmo? Evidentemente que vou firmar a favor. Non me vai quedar resolución. Pero eso non é negociar. Eso é chegar e dicirlle son lentellas ou esto ou esto, e se non pasa sin comer. A pregunta é concreta e quero que me responda. Pois, por suposto que lle vou a contestar. Creo que estaba contestando en general, perdone, que non me dirixiera a usted cando estaba contestando. Vamos a ver. Sí, desde outubro, que lle digo aos sindicatos que fagan unha proposta. Presentan unha proposta os tres sindicatos que hai, os dos funcionarios, a máis dous de personal laboral. Presentan a proposta. Esa proposta pásolle aos servicios de personal, que son os que teñen que elaborar o tema, e a intervención. E búscase a maneira de satisfacer as peticións que están facendo. Tense unha primeira reunión cos sindicatos, cos representantes dos sindicatos aquí ao Concello, facéndolles ver o que hai. Dicindo, este é o que hai, este é o diñeiro que máis ou menos se pode facer, e estas son as fichas de cada unha das personas, de cada un dos postos de traballo que hai no Concello. E estas fichas son así. Esta persona, a máis esta, están facendo absolutamente o mismo traballo. Teñen absolutamente a mesma responsabilidade e teñen que facer absolutamente o mismo. Polo tanto, este posto, a máis este posto, eu quero que se intente equiparar. É imposible. Por qué? Porque que non chegaría o diñeiro a nada. Bueno, pois busquen a maneira, dentro do que é o personal do Concello, busquen a maneira de intentar equiparar todas estas fichas que cada un do personal ten. Eso foi o que se intentou, e fíxose. E plasmouse primeiramente aos representantes dos sindicatos. Escoitaron, levaron notas, levaron os papeles, xa, porque era unha reunión informal. Tuvemos unha segunda reunión informal. Todos de acordo. Eu non sei a que ven este tema. Home, non o sei. Chega despois a terceira a reunión xa, o que é o tema de que xa están os sindicatos a nivel, non a nivel de Carral xa, sino que a nivel de outros entes. E veñe un representante da CIGA, un representante de, ou da CIGA, perdón, de Comisións, outro representante de outro sitio e outro do outro. Ben, facemos un plantexamento. Pois bueno, pois está ben, solo hubo unha discrepancia, solo exclusivamente unha discrepancia, dicindo, desta maneira os funcionarios, os altos funcionarios van a seguir cobrando máis que nadie. Pois eu entendo tamén que teñen que cobrar porque eu, antes de firmar calquera cousa, o alcalde dá VB, visto bueno. Quen certifica, en esta caso, secretaria. Quen autoriza os pagos, neste caso, é interventora. Quen fai calquera outra función, é dicir, que lle pasa a interventora pa pagar e tal, é o técnico de turno. E, polo tanto, esa xente ten certa responsabilidade. E ao ter certa responsabilidade, porque todos sabemos tamén que está moi judicializado todo, e atopámonos moitas veces a quen chaman a declarar. Pois ao alcalde, a máis aos secretarios, a máis interventores. Bueno, pois a xente, por lógica, ten que ter máis responsabilidade e por lo que ten que cobrar máis. Non hai nada deso. Si lle dixen, é dicir, o que supoñía, si, esa suba, que non tiñamos por que facela. Si facemos como o anterior alcalde, non se fai, non se fan presupuestos, e siguen así. Incluso no ano 24. Estamos falando dos últimos presupuestos, siguen así. Joder, aínda encima, que temos un estímulo con eles, están ustedes ofendidas porque subimos cento e pico de mil euros ao personal do ayuntamento. Pois non o sabemos. Que lle vou dicir que sí, que eso supón 3 quilómetros de carretera. Pois claro que sí. Que queren os políticos máis que facer obras? Claro que sí. E sigo eu dicindo, pero eso non quere dicir que fora unha amenaza, deixara de ser. Que non están de acordo. Que queren ustedes retirar a relación de postos de traballo ahora mismo e dicir, non, que quede sobre a mesa e tal. Non pasa nada. Sería unha irresponsabilidade por parte do alcalde porque chegou a un acordo cos sindicatos. Ustedes fagan o que queiran. Votos a favor da relación de postos de traballo. Votos en contra. Abstencións. Terceiro, dictamen do orzamento do Concello de Carral 2026. Ben, fago unha breve presentación do que é o orzamento do Concello de Carral. Como ben saben vostedes, unha das obligaciones, ou quizás a obligación máis importante que ten que facer unha persona que ten responsabilidades políticas, ten responsabilidades nun ayuntamiento e noutras administracións, é ter os presupuestos, os orzamentos ao día, non? Neste caso, o Ayuntamento de Carral non tiña os orzamentos neste ano 2025 e estaban traballando no ano 2024. Unha das argumentacións polas cales se decidiu presentar unha moción de censura foi porque había un desgoberno e non había posibilidades, como se falou fai un momento, de intentar actualizar as cousas. E así estamos, que non tiñamos orzamento. Si é certo que estes orzamentos tiñan que estar en vigor o 1 de enero para cumplir a lei ao 100%, o 1 de enero do ano de 2026. Por circunstancias, ustedes entenderán, nada máis que nos quedou o último trimestre para tomar decisións de cara ao que iba a ser este orzamento, aínda así se presenta neste primeiro trimestre do ano 2026. É un orzamento ambicioso, un orzamento que aumenta o 10% do que era o orzamento do ano 24, que supón casi 7 millóns de euros, nos cales, pois, tanto as inversións superan, falábamos de bueno, inversións reales son 1.473.000 frente a 1.030.000 que había no ano 24, e, bueno, eso supón un 10%. Auméntase casi todas as partidas según as necesidades, según o criterio do equipo de goberno. Que temos neste momento. Estamos máis que satisfeitos da labor que fixeron tanto os servicios de intervención, de secretaría e servicios jurídicos pa poñer adiante o que é un presupuesto, que é a cousa máis importante que debe ter un concello ou unha administración. É por eso que hoxe sometémolo á votación. Tuveron ustedes desde 8 días, desde o día que se lles presentou hasta hoxe, 7 días nos cales puideron habelo estudiado. Seguro que tendrá algunhas lagunas, seguro que nos gustaría que fora máis ambicioso, seguro que por parte dos distintos grupos priorizarían unha cousa en vez de a outra, pero si está claro é que estamos falando de un presupuesto. Como ben di a palabra presupuesto é un pouco, que non é así, que é orzamento en galego, pero presupuesto é presupoñer, e eso sí que partimos destes números e teño completa seguridade vostedes que cando acabe o ejercicio non vamos a falar de 7 millóns de euros o que se vai a invertir en Carral, senón que cando fagamos a liquidación alá no ano 2007 verán ustedes que vai a estar moito máis incrementado. Pero aínda así, les podo dicir que nos sentimos satisfeitos do proxecto que ahora mismo presentamos. Algunha intervención? Señor Bello. Sí, gracias. Nada, simplemente dicir que me alegra que volva a haber un orzamento a un pleno, non? Agardemos que saia adiante porque é necesario para o Concello. Señora Blanco. Está encendido ahora? No, vale. Bueno, o Grupo Socialista xa manifesta o voto en contra antes de empezar a exposición. Facémolo porque non consideramos que sexa un orzamento útil para a veciñanza nin adaptado á realidade económica actual, non? Non hai ningún tipo de concreción, todo queda no aire, non hai unha liña clara de actuación, é moi ambiguo, hai unha falta de transparencia absoluta. Non contou vostede, alo menos, coa participación dos socialistas e a alternativa dos veciños, eso se quedou claro na comisión, non? Vostede sigue en minoría, inda que supoñemos que sí negociou ca concelleira non adscrita e co concelleiro non adscrito. Pero repítolle que está en minoría. Non se puxo en contacto, desde logo non comigo, polo que expresou a señora Rabuñal, con ela tampouco. Recorde tamén que eu sempre me mostrei disposta a falar e a chegar a acordos. De feito, vostede máis eu chegamos a algún acordo. Non sei cal é o motivo de que non nos chamara. Pero, si vamos ao detalle, vou a recordarlle, e falábamos hai un momento precisamente deste tema, que estamos nun contexto internacional de guerra. Afecta a este pequeno concello, por moito que non queramos velo. Ou que nos parezca que está moi lonxe, non? Os orzamentos son, como vostede di, algo que presupoñemos que pode pasar, pero de maneira coxuntural, non é algo estructural. Quero dicir, ten que dar resposta inmediata aos problemas inmediatos dos veciños. Se cando este presuposto se empezou a facer ou elaborar no mes de outubro, novembre, cando fora, as circunstancias non eran as que hai hoxe, pero desde fai un mes son as que son. Entonces, neste contexto, hai moitas familias que poden empeorar a súa situación económica. A crise está aí. Eso non llo digo para alarmar a nadie. Llo digo porque teño coñecementos suficientes como para saber que o que vén non vai ser bo. Entonces, non vemos unha aposta clara por emerxencia social, nin por educación, nin por vivenda. Non vemos que haxa un incremento sustancial na partida de emerxencias, un fondo específico para unha emerxencia rápida, urxente, en 15 días. Non vemos un gran incremento nas bolsas escolares, por exemplo. En canto aos apoio ás familias, pois se mantén máis ou menos a mesma. A línea sigue sendo a mesma, eh? Vale, subimos, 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 pero estamos facendo fronte á situación que hai neste momento a nivel mundial, non solamente a nivel Irán ou a nivel Venezuela ou a nivel Palestina, non, é que isto nos afecta a todos. Vimos ahora mismo precisamente dunha reducción de impostos porque o goberno tuvo que actuar de maneira coxuntural. O Concello tamén ten que actuar desa maneira. Entonces, si ten que cambiar algo que xa tiña pensado, terá que cambialo. En canto ás mocións presentadas polo Partido Socialista, o Partido Popular, xunto co resto da corporación, votou a favor de tres mocións que presentou o Partido Socialista e que precisan de fondos. Esas mocións se aprobaron por unanimidade. Entendemos que estarían de acordo con elas. A primeira é a de movilización da vivenda baleira. Non vexo no orzamento fondos en ese sentido, non? Que perseguimos con eso? Revitalizar o rural e máis facilitar o acceso á vivenda das personas. En Carral, a día de hoxe, creo, se non estou equivocada, se venderon todos os pisos que estaban nas promocións, non hai vivendas en aluguer, non hai nada, e no orzamento non se contempla nada tampouco. A mellora do SAF, un control máis exhaustivo, tamén votou a favor. Tampouco hai fondos destinados a ese servicio de control á empresa, vale? En canto á prestación de servizo de limpeza de pozos negros e fosas sépticas, tampouco aparece reflectido de ningunha maneira. Ningunha das partidas orzamentarias polo que votar a favor destas propostas, que votou a favor porque era bonito, porque quedaba ben decir sí, estamos de acordo, pero despois non poño fondos encima da mesa para eso. Vostede me dixo que o protocolo do SAF que era moi complicado de implantar, dios mío. Todas as empresas que teñan un certificado de calidade, e lle podo dicir que son unhas cuantas, teñen controles de calidade sobre as súas contratas e subcontratas. Todas. Están obligadas pola norma, 9001. Tal e como se desprende do documento de orzamento, as prioridades que aparecen reflectidas de forma clara non son suficientes. Pero por eso lle digo, non é un problema técnico, é un problema de prioridades políticas. Vostede chegou aquí, presentámoslle unha moción que vestía moi ben e que era moi bonita e que iba a vender moi ben no periódico, votou a favor e despois non pasou máis. Desde o PSdeG queremos ser claros, non imos apoiar uns orzamentos que non atenden á conxuntura actual, que non reforzan as bolsas educativas e non garanten igualdade de oportunidades. Por outro lado, en relación ao famoso futuro centro de saúde, non hai ningunha partida explícita que diga que se vai comprar un terreno. O sea, a Xunta de Galicia, vostede non lo dixo a nós, á prensa e a todo o que quixo escoitar, que a Xunta de Galicia tiña o compromiso de que dixo curto ou medio plazo, non recordo se dixo 2, 3 anos, a verdade é que se me van, igual dixo 20 anos, claro, pero eu penso que dixo 2, 3 que iba a haber un centro de saúde e que vostede se comprometeu, como corresponde, a dotar o terreno. E neste orzamento do ano 2026 non hai unha partida que poña compra de terrenos. Entonces, que pasa? Que ese acordo que ten que a Xunta de Galicia non é tal? Non hai ese compromiso? Por que non hai unha compra de terrenos no ano 2026? Eu entendo, que se a Xunta de Galicia non se comprometeu dunha maneira formal e mobilizar un montón de diñeiro para comprar terrenos, está hipotecado. Pero se vostede ten a conciencia e a confianza na Xunta de Galicia de que vai facer ese terreno, cómpreo. Pero dalle unha aplicación que sexa tal cual no orzamento, que poña comprar terrenos para. Porque senón eu non o creo. Non sei se o resto da corporación e a veciñanza. E bueno, non me vou estender moito máis nesto, pero sí que lle vou facer unhas puntuación, catro cousas, eh? Hai moitas máis, pero non nos vamos pasar. 6.000 euros en programas de formación. 6.000 euros, estamos falando de fomento do emprego. 6.000 euros. A calquera empresa que lle vaya e lle diga que ten 6.000 euros de formación, unha empresa, evidentemente, que se poda comparar co tamaño do concello, dalle a risa, porque calquera empresa, entre os fondos que ten da Fundae e os fondos que ten a propia empresa, gasta bastante máis de 6.000 euros. Estamos falando non de gastalos en, perdón, digo gastar, estou equivocada, invertir, non en personal do concello, é fomento do emprego. 6.000 euros, sendo moi generosa, dá para formar o mellor como moitísimo en formaciones moi cutres a 100 traballadores. Como moitísimo. Eso estamos falando de formaciones de 2, 3, 4 horas. Se lle queremos dar unha formación de plataformas elevadoras, por exemplo, conforme a norma UNE, xa non nos dá nin para 10 traballadores. Vale? Entonces, 6.000 euros de fomento de emprego. Porque o resto da partida de fomento de emprego é maquinaria e utilización do utillaje, moi ben, energía eléctrica, agua, limpieza e aseo. O sea, políticas de fomento de emprego, 6.000 euros. Hospitales, servicios asistenciales e centros de saúde. Quería que me explicara si esta cantidade que aparece aquí de que alternativa insistiu moito neso, e vostede explicouno moitas veces, pero eu non termino de velo claro. Quen paga eses cartos? A FEGAMP? O Concello? O mantemento do centro de saúde, me refiro. A FEGAMP, os fondos que lle entrega ao Concello, o Concello paga a través, pero quero dicir, a través dos cartos da FEGAMP o paga o Concello, se lle vai dar a Xunta, ahora o que están arreglando, que xa por fin se comprometeron a arreglar o centro de saúde. Estamos falando de 18.000 euros solamente de limpeza e aseo. Vale? Eso non é unha crítica, simplemente que nos explique quen o vai pagar efectivamente. Libros e biblioteca municipal, 5.000 euros, 5.500 euros. A cantidad é suficiente, que a señora Mercedes xa o falei cando el era concelleiro de Educación. O banco de libros de texto do Concello, de libros de texto de secundaria, é deficiente. Eu sei que o Concello non ten competencias en educación, perfectísimamente. Pero, mentres fai uns anos, e xa parece que nos o esquecemos porque xa fai moitos anos, había libros gratuitos, todos os libros gratuitos para todos os nenos, co goberno tripartito. Cando chegou o goberno da Xunta de Galicia, decidiu facer ese fondo como que non sei ni como se chama, que lle dá aos nenos así en función da renta e demais. Me parece perfecto. Pero, si eso é así, entonces alguén terá que compensar. A educación en España é gratuita e os libros non son gratis. Entonces, 5.500 euros penso que é unha partida moi pequena, porque o banco de libros do Concello debería ser máis grande e garantir que todos os rapaces que estudien en institutos públicos teñan libros gratis. Ademais, como lle digo, non é un gasto, é un investimento. En educación nunca se gasta, sempre se inviste. E ademais son libros que os rapaces van utilizar os 3 ou 4 anos, non os van a utilizar un ano e despois tiralos. Vale? Bueno, non me vou parar moito máis porque, bueno, evidentemente non me gusta o presupuesto, evidentemente vou votar en contra. Moitas gracias, señora Blanco. Señor Rabuñal. Bueno, eu, igual que dixo a señora Blanco, confírmolle que nadie nos citou para falar con nós para tratar o tema dos orzamentos, pese a non habelo pedido nin vostedes nin nós, foi o señor Mouriño quen se ofreceu aquí e a nós non nos chamou en ningún momento. Xa sabemos que no goberno o PP son 5, pero en realidade son 7, porque todo se decide con estas dúas personas que fixeron a moción. Estes orzamentos dos que vostede presume de ser os máis altos da historia do Concello de Carral, con 7 millóns de euros, que parece que conseguiu vostede, señor Mouriño, 7 millóns de euros E mire, os 7 millóns de euros veñen para o Concello de Carral pois a través do Estado, de axudas da Diputación, da Xunta, de diversas formas. E unha boa xestión fai que os investimentos sean máis. E a boa xestión que vai haber nese presuposto é gracias ao traballo que fixo a Alternativa dos Veciños, porque gracias a eso vostede agora pode dispoñer de todos os cartiños que hai no Concello, e non porque non os invertíramos, sino porque non os había hasta que se fixo unha boa xestión por parte da Alternativa, porque nos dedicamos durante moito tempo a pagar todo o que vostede debía. Con respecto ao tema do presuposto, mire, baixaron as partidas en fomento de empleo, baixaron en actividades con mocidade, baixaron en educación, baixaron a partida en actividades culturais na biblioteca. Coincido coa señora Blanco en que no centro de saúde, porque e levamos insistindo nese tema do centro de saúde, e vostede cansouse, mire, todo isto que hai aquí, todo isto, son as publicacións que vostede fixo en distintos medios dicindo que íbamos a ter un centro de saúde novo. Pero, casualidade da vida, o conselleiro de Sanidade di de 4 a 5 anos ou sabe Dios donde. Casualidades da vida, o conselleiro estuvo co presidente do noso partido e dinos que non hai centro de saúde novo en Carral, que ao mellor cando se faga, sabe Dios cando será, e que ao mellor se fará compartido incluso e que se pode facer incluso en Cambre. De todas formas, desde a Alternativa, encantaríanos ter o centro de saúde novo. Sempre vamos a abogar por os beneficios para os veciños. Non aparece nos orzamentos ningunha finca, nin ningún orzamento para poder adquirila. Con respecto á depuradora, vostede aquí nun pleno comentou que en nas negociacións que vostede tuvo co director de Augas de Galicia, se iba a intentar chegar a un acordo ca depuradora. En un xornal que saliron estos días de aquí do Concello, pon que o vai a facer a Xunta de Galicia, que se vai a mirar a maneira de financialo, e que vostede nunha ocasión dixo aquí nun pleno que estaba disposto a poñer un tercio do que fixera falta. Vaino facer co remanente, vai pedir un crédito, míntenos como co centro de saúde e non vai haber depuradora. O director de Augas de Galicia a min o 17 o 27 de enero na Coruña nunha reunión díxome que non había ningún tipo de proxecto de depuradora para o Concello de Carral. Gradas dos Capelos. Dixo vostede que en xaneiro teríamos un convenio firmado para poder sacar adiante as gradas do campo de fútbol de Os Capelos. A día de hoxe, unha vez estudiados todos os convenios da Xunta de Galicia firmados desde o 1 de enero hasta o día de hoxe, comprobados na páxina da Xunta, non hai ningún convenio para o Concello de Carral para facer as gradas. Entendo que o sacará igualmente, como dixo aquí vostede, pero tampouco vemos ningunha partida para facer as gradas. Nós deixamos cartos para poder facer as gradas e estaba feito un proxecto entón non entendemos por que non se fai. Fala vostede tamén, no periódico este que sacou vostede, dunha residencia para maiores. Donde? Temos a finca, igual que co centro de salud. Unha residencia de maiores non é o mismo que unha casa para o maior. Ten vostede xa o local para facelo, en que consiste? Outra mentira máis, como a do centro de salud, pode ser. Mire, no orzamento, Alternativa dos Veciños pediu unha subvención para o control de filtración de augas. E hai unha memoria feita desa auditoría, con uns plans, e varias actuacións tiñan que estar feitas xa a día de hoxe, e tiñan que estar establecido no orzamento esas cantidades para invertir nesas actuacións. Non se contempla en ningún momento. O ENIL, Alternativa dos Veciños sacou para adiante o tema da catalogación do ENIL, cousa que vostedes deixaron sen facer. E hai un informe, isto é o de Augas de Galicia, e isto é o do ENIL, feito pola técnica de medio ambiente, donde hai que invertir unha serie de cantidades e que vayan reflejadas no orzamento que tampouco fai vostede mención en ningún momento. Contratación da ADL. Dixo vostede que sería Carral quen levaría a cabo a contratación da ADL porque Oza Cesuras por uns problemas xurídicos non podía facelo, que o iban a asumir desde aquí. Non hai en ningún momento ningunha partida para contratar a esa persoa, independientemente da subvención. No pleno de xaneiro quedou vostede de sacar para adiante o tema dos hidrantes. O informe da policía que pon e establece que se iban a colocar. Son melloras polo tema dos incendios. Non hai ningunha partida tampouco para o tema dos hidrantes. Axudas e subvencións. Vimos que incrementan as axudas nun colectivo, pero non incrementan as axudas para deportes nin para as medioambientales, solo para o que son as comisións de festas. Que pretenden facer? Un convenio? A nosa interventora non nos deixou facer convenios con remanente porque consideran que son subvencións encubertas. Entón, entendemos que se non van nos presupostos non se van a poder facer. Colonias felinas, ningunha partida para tratar este tema. E despois hai outra cousa que creo que a máis importante de todas, que é servicios sociales. Meten unha traballadora social 8 meses a través da subvención, cando en realidade o que fai falta en servicios sociales, e era algo que loxicamente desde a Alternativa dos Veciños se iba a facer, o que fai falta en servicios sociales é unha persona que non sea temporal, sino unha persona que leve o tema da intervención familiar, porque estamos tendo en Carral problemas moi gordos na problemática das familias, e non se contempla esa contratación. Comedor sobre rodas. 7.500 euros para o comedor sobre rodas. O comedor sobre rodas, para que a xente me entenda, é o servicio que ten o Concello en donde se paga por un menú sobre 7,35 € para que llo leven a todas as personas necesitadas. O Concello asume unha parte, o usuario outra e a Xunta outra. O usuario asume 1,95 €. Neste momento hai 16 usuarios, concedidos 25, porque se solicitaron por máis personas. 1,95 por 365 e por 25 usuarios salen 18.000 euros. 7.500 vostedes. Pero é increíble que metan 23.000 euros en orquestas, en música. Ten razón, a vostede sempre lle gustou a farándula. No ano 2024, o presuposto de servicios sociales era 1.053.000 euros e agora ten un presuposto que aumenta 600.000 e mete solo en servicios sociales 60.000 euros, baixando partidas fundamentales como a que acabo de nombrar. As ordenanzas de servicios sociales están todas feitas. Non entendemos por que non as sacan, ou sí que o entendemos, porque non lle interesa. É obligatorio pola inspección que houbo da Xunta. Están listas. Deixounas feitas a concejala de Servicios Sociales. Saben que están. Non as sacan porque non lles interesa non se contemplan tampouco nos orzamentos. Non ten pensado facelo? Teñen unha inspección mañán, a ver o que lles din. E xa por último, vostede presume no periódico de que fixo unha moción de censura e que iba a oír as necesidades dos veciños, que iba a estar dialogante, que iba a sacar para diante as súas necesidades. E vou falar de algo que non vexo nos orzamentos, e vostede que está tan participativo, isto é unha nota do ano 2010, súa. Vamos a hacer dos campos de fútbol. Uno en el polígono de los Capelos y el otro en San Vicente de Vigo. Debe de ser polo que nos roubou, sabe? En cuanto al de San Vicente de Vigo, Mourinho señala un retraso debido a que tuvimos un problema con la parcela inicial, pero seguro que este verano comenzaremos a acondicionar los terrenos. Pois mire, xa que está e que promete, tampouco meteu no orzamento, que ao mellor xa é hora de que nolo devolva. Vamos a votar en contra dos presupostos. Moitas gracias, a verdade é que aínda non son tan malos, eh? Porque pa acordarse dos gatos, a máis dos hidrantes. É obligatorio por lei. Dun Enil, no cal un Enil que é que lle chamamos Enil, son os muiños do Batán, que algúns dos veciños que están aquí conocen e os outros se non conocen, invitamos a que os vayan ver, e que os vayan ver ahora, porque dentro de un par de meses ou tres xa van a quedar sorprendidos do ben que están e do que ustedes abandonaron durante todos estes 6 anos, non se acordaron de ir pa nada á Costa da Egua e así é que están abandonados totalmente. Fálame usted, solo lle teño que dar a razón nunha cousa, en servicios sociais. Temos que contratar unha persona, unha coordinadora, un coordinador ou que sea, pa coordinar servicios sociais, sí é certo. Aí sí que non imos, xa lle dicíamos no seu día, non imos escatimar esforzos e de todas formas non vamos a escatimalos. Aí sí que ten vostede razón que os servicios sociais temos que poñer unha persona que poña en orden todo o que estamos falando deso, pa que leve consigo tamén o comedor sobre rodas, comedor sobre rodas que no ten a Xunta e o Concello participa e os usuarios tamén. Residencia de maiores. Vamos a ter unha residencia de maiores sufragada ao 100% pola Xunta de Galicia. Nós vamos a ter que darlle solo exclusivamente os terrenos. Que lle quede grabado. Inversión importante, eh? Non estamos falando de cousas pequenas, estamos falando dunha residencia para maiores en Carral. Estamos falando dunha residencia para maiores de 96 personas. Eso, que lle conste. E as gradas dos Capelos non tiña un proxecto, hasta ustedes tiñan dous proxectos para as gradas dos Capelos. Non sei o por qué nin o por qué non. Pero o caso, tuveron tal torpeza que pa solicitar a subvención o ano pasado, no ano 25, nin souperon a quen había que solicitala. Nin souperon siquiera como había que presentala. Este ano aínda non saliu. Estou pendiente de firmar o convenio ca Consellería de Presidencia. É certo que en enero aínda non o firmei, nin en febrero, nin me chamou, pero imos a firmar o convenio pa facer as gradas dos Capelos. E que sepa, ademais, que vamos a aportar moi pouco diñeiro por parte do Concello. E fala vostede da depuradora. Que morro ten usted falándome da depuradora? Eh? Resulta que nós pensando que tiñamos un proxecto pa a depuradora, e que tanto falaban de que había un proxecto pa a depuradora, e o que temos unha memoria valorada da depuradora. E resulta que o proxecto pa facer a depuradora, que é preceptivo pa ir chorar por aí arriba, e pa que non la fagan, que é preceptivo. Resulta que no ano 22 solicitan ya a Diputación. Un convenio pa axudarlle a pagar, porque o proxecto da depuradora vai a cento e pico de mil euros, 120.000 euros. E vai o presidente da Diputación, o Valentín González Formoso, a máis o señor alcalde de Carral, firma un convenio no compromiso de que nun ano se iba a quitar a contratación ao proxecto da depuradora. Hasta hoxe. Eu pensando que tiñamos un proxecto, porque ustedes falan da depuradora, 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 pensando que había un proxecto en 6 anos non son capaces de quitar a contratación o proxecto. E non só eso, perder 120.000 euros que había de compromiso que a Diputación os daba, e nin nos foron reclamar para nada, para dicir, oye, pois xa que non se acordou de presentar este proxecto, bueno, pois dárolos pa outra cousa. Nin pa eso siquiera. E atrévese usted a falar da depuradora. Atrévese usted a falar da depuradora. E atrévese usted, ademais, de asumir e dicir, non, un 30, un 30, un 30. E ala, que a Diputación poña un 30, a Xunta outro 30 e outro 30, que foi o que falou usted. Por certo, si lle pido rigor. Inviteina moitas veces a asistir co alcalde ou cos concelleiros que consideremos oportunos a visitar as distintas administracións. Non suplante, porque non é legal, non suplante a súa personalidade por outras cousas. Usted asistiu a unha reunión de Aguas dicindo que era concelleira do Concello de Oleiros. Usted asistiu fai poucos días a unha reunión nos ministerios da Coruña dicindo que era técnica de medio ambiente do Concello de Oleiros. Usted non suplante, por favor, non suplante, que non faga como facían os Mouriño, teña moito cuidado co que está dicindo. Queda Teña grabado. moito cuidado co que está. Díxenlle unha vez que non vou a consentir, que non o vou a consentir. Queda grabado, queda grabado, queda grabado. Non me vai a temblar o puño en levalo a donde o teña que levar. Non me vai a temblar o puño. Xa llo dixe, señor Mouriño. E non é unha amenaza, non é unha amenaza. Non é unha amenaza, eh? Ben, Eu fun, sí, perdone, fun ás perdone, dúas reunións, señora fun ás dúas Silencio, reunións por favor. na calidad do que fun. E non fun suplantando ningún tipo de identidade. Teña cuidado co que di. Teña cuidado co que di. Vaise meter nun problema. Señora, Eu fun por favor, con quen señora fun. Rabuñal, pídolle, por favor, orden, vale? Non se me altere. Solo lle digo que non o volva a facer. Inviteina moitas veces incluso a formar a ser membro da Comisión de Goberno, da Xunta de Goberno. Usted dixo non. Eu pídolle, ademais, cando usted queira ir a algún sitio, non dude en chamar e dicir que vai en nombre do Concello de Carral. Non ten por que ir en nombre de ningún outro concello pa falar de cousas de Carral. Porque usted acaba de facer fai un momento mención de que usted tuvo unha reunión co director de Aguas e lle dixo non sei que. E usted iba alí en calidad de concejala do Ayuntamiento de Oleiros. Así figura, así figura, así figura no papel. E así figura o outro día nos ministerios cando falamos das franjas do lume e que usted, ademais, nestas cousas que poñen nesto no Facebook e por aí, xa vin que non sei que tal asistía a unha reunión tal. Usted asistiu como técnica do Concello de Oleiros, porque esas cousas quedan gravadas, porque non ten que ir nadie, é dicir, toda a persona que vai ten que identificarse. E usted identificouse como membro do Concello de Oleiros. E eu encantado de que usted traballe para o Concello de Oleiros, pero dígolle ademais, non suplante cousas, e despois polo menos non diga que asistiu a unha reunión falando dos temas de Carral. Como isto queda grabado, leve usted onde considere oportuno. Eu tamén o podo levar. Eu tamén o podo levar. Advírtolle que non volva a suplantar o tema. Porque xa fai poucos días, falan usted da FEGAMP, e falan ustedes de educación, ademais falan ustedes do que é o centro de saúde, e fai uns días chama tamén á FEGAMP, mándalle unha carta, dígame usted como está a situación do Concello. E claro, o presidente da FEGAMP e a secretaria da FEGAMP di, oiga, mire, usted é membro do goberno? Non. Usted que en calidade que é de concelleira? Home, pois pregúntelle ao alcalde, non? Ese é o normal, non? Ese é o normal. Ese é o normal que hai que facer. Pero bueno, centrémonos no tema ese. Por eso lle digo, que teña non o volva a facer. Bríndolle a oportunidade que poida ir en nome do Concello de Carral. Non ande falando de que vai en nombre do Concello de Oleiros. Vaia, cando vai a representar a Carral,. Ou que vai a escoitar algo de Carral, invito a que vaya a usted ao que considere oportuno. Queda grabado, eh? Non se preocupe, queda grabado. Tome todas as decisións que poida tomar. Relacionado con, non me acordo que máis? Ah, o centro de saúde. Por suposto que vai haber centro de saúde. E por suposto, ademais, o grupo socialista presentou no Parlamento unha pregunta e o conselleiro así lle preguntou que inicialmente é certo o máis urgente ahora mismo é arreglar o centro de saúde que temos e, por suposto, pensar no centro de saúde novo. Eh? Por eso que non hai esa ilusión ni esas ganas de desfacernos do centro de saúde pa que sea da Xunta, porque querémoslo pa nós, porque vai a ser temporal e, polo tanto, esas instalacións vamos a aproveitalas o día de mañán pa calquer cousa, calquera cousa que poidamos necesitar, que ahora mismo o mellor na temos en mente, pero sí é certo, e vaise facer outro centro de salud. Vai a quedar sorprendido usted cantidad de terrenos que vai a adquirir o Concello de Carral pa facer todo tipo de cousas. Por qué? Porque durante todos estes anos non hubo unha previsión pa facer nada deso. E agora sí que vai haber. E por iso fixemos a moción de censura da cal, señora Blanco, señora Rabuñal, home, o outro día, aí atrás no polideportivo, non sei, a señora Rabuñal, que podría estar enfadada, pero non votou a favor de que eu fora alcalde. E usted tampouco votou a favor que fora alcalde. Entonces, se non vota a favor, vota en contra, home, non toma mal tampouco que nos chamemos tamén pa tomar decisións importantes, non? Porque cousas importantes, non a interrumpín, non a interrumpo, estou contestando. Cousas importantes, o normal é que, claro, que se tomen pois con personas que realmente sabes que podes confiar nelas, non? Democracia é total, esta democracia, sabe por qué? Saben ustedes por qué? Porque este pleno que no ano 24 se fixo un debate dos orzamentos, podo dicirlle que duramos 10 minutos. 10 minutos. E o que é democracia é cando, señor alcalde, quería preguntar isto, outro, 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 por escrito. Señor alcalde, mira, quero facer unha presentación do tema e tal e cual. Déixese de mítines, céntrese no tema. Retiro a palabra. Eso non é democracia, eso está grabado tamén. Bueno, señores meus, eu un turno breve de réplicas que consideran oportuno e votamos os presupuestos. Habría moitas cousas que engadir, non? Creo que se derivou bastante o tema, pero solo por corroborar unha cousa que falaron aí, que deu lío, eu tamén vin que estaba presente na reunión ca conselleira de Medio Ambiente, vin o de concellería de Oleiros no evento ese. Que nos enseñou o presidente alí. E sobre o que din dos terrenos, hombre, eu creo que habendo un remanente que será tontería meter compras de terrenos elevadas, se metemos, se mete, no, no presuposto compras de terrenos, habría que quitar aínda máis, pois, non sei, de onde? Servicios sociais, de non sei se podería subir ao personal, non, claro que non sei eu se ven outra maneira, eu no presuposto non vexo que de onde haixa moito de que quitar. E compras de terrenos creo que fará falta bastante para invertir, porque son os terreos que fan falta son terreos grandes, para un centro de saúde non chegan 1000 metros, nin para unha residencia. E confiemos en que, bueno, que invirtan neses terreos, nada máis. Señor Blanco. Ah. Pa sorpresa de algúns. Eu voume dirigir á señora Rabuñal. Primeiro, infórmese ben, vale? Cando fale, sobre todo, de min, non estou falando de Fran, de min como concejala non adscrita, infórmese ben a que reunións vou e que deixo de ir, porque está usted error, equivocada. E segundo, usted leva aquí 2 días, eu levaba 4, usted leva 2, pero pregúntelle ao compañeiro que ten aí ao lado dereito se cando tuvemos maioría ou estuvemos en maioría, Con quen falaba? Eu non me acordo de tuviéramos reunións con ningún. Usted ahora moito está dicindo, a nós non se nos informou pa nada, nadie nos chamou. Pregúntelle usted, repito, leva 2 días e igual non se acorda, pero pregúntelle ao compañeiro que ten ao lado, cando estaban en maioría, con que grupos de goberno tiña conversacións pa facer os presupuestos. Nada máis. Señora Blanco. Sí, bueno, primeiro unha cousa que me chamou a atención, debín entenderlle mal ao señor Bello me está dicindo que non hai cartos no orzamento para comprar terrenos. Porque se non hai cartos no orzamento para comprar terrenos estamos apañados. Que me dixo non hai de onde sacar. Foi o que lle entendín, eh? Non sei se foi así. De todas maneiras, digo, algo puntual. Ah, vale. En todo caso, señor alcalde, eu non é que espere que nos chame ou non nos chame, é que vostede se comprometeu nun pleno que nos iba a chamar, quero dicir, eu non me estou inventando, vostede está grabado, como tanto presume de que está grabado, eu non vou levar a nadie ao juzgado, ni moito menos. Para empezar, non teño diñeiro para meter a nadie nun contencioso. Pero foi vostede quen se comprometeu a chamarnos. En fin, podemos discutir o que vostede queira, pero sinceramente que me diga que eu non son de fiar casi me parece unha falta de respeto. Creo que non lle fallei nunca. Tampouco esperaba nada de min, non sei que pretendía. Ben, señora Ramuñal. Mire, de onde vou e deixo de ir non lle teño que dar ningún tipo de explicación, eso primeiro. Segundo punto, non suplantei ningún tipo de identidade. A primeira vez fun como personal de confianza do señor Ángel García Seoane. Estuvemos sentados na mesma mesa, sí. Sabe o que lle parece a usted, señor Mouriño? Que lle fastidia moito, fastídialle moito que a voceira do grupo de Alternativa estea en actos donde vostede non está ao lado do señor Roy e eu estou 2 horas e podo falar con el, na hora do café e preguntarlle como está o tema da depuradora de Carral porque son concejala e no acto de medio ambiente eu non teño culpa de que vostedes non foran nin que non fora nadie representando o concello e eu fun como membro de Oleiros, porque fun acompañando ao concejal de Oleiros e non suplantei ningún tipo de identidade. Ningún tipo de identidade. E teña cuidado co que digo, co que di. Segundo punto Esta é a reserva do tema da auga. Non teño nada que esconder. Cando queira, enséñolla. E segundo punto, o do CEGAM. Teño o escrito facendo a solicitude na FEGAMP de información como concelleira e voceira do Grupo de Alternativa dos Veciños de Carral e como membro da Corporación Municipal no Concello. E por suposto que me responderon. Con respecto ao que decía vostede de que abandonamos os muiños de Batán e que si, como se me ocurre a min falar do da depuradora, que como se nos ocurre ahora a nos pensar no tema da depuradora e tal perdone, quen abandonou durante 16 anos a depuradora non só os muiños, e da depuradora foi vostede, non fomos nós. Con respecto ao tema que di das gradas, a quen solicitala, mire, xa lle expliquei aquí noutra ocasión. Usted gústalle moito dar voltas, xa lle expliquei. Pedimos unha subvención. Vostede intentou desacreditarnos dicindo que a subvención estaba mal perdida, que mal pedida, que non cumplía os requisitos. Xa lle trouxen aquí a documentación e demostreille que estaba perfectamente pedida. Entón, non invente, non invente, porque o seu é mentir, tras mentir, tras mentir. E mire, non se poña nervioso, quero dicir, estamos nun pleno para sacar cousas adiante, usted altérase, perde os papeles, tranquilícese que aínda queda moito pleno, aínda quedan varios temas por tratar. É que hai cousas que xa non sei nin si contestarlle. O da residencia de maiores. Ojalá, igual que co centro de salud, de verdad, señor Mouriño, 96 personas. E quen vai a sustentala? Cociñeiros, médicos, enfermeiras, que vai a sustentar todo a Xunta? Gustaríanos sabelo, porque fisioterapeutas, limpieza, o Concello de Carral vai a poder sustentalo, vaino facer a Xunta, vaino asumir todo. Gustaríanos saber como vai a ser esta gran noticia. Vostede dirá. Ben, rematou, verdad? Sí. Moi ben, gracias. Ah, por certo, cando falaba vostede de formación, quero anunciarlle que hoxe mismo, hoxe pola mañán, saliu a convocatoria para contratar. como estaba anteriormente estes anos pasados, para ter unha persona para fomentar o emprego en Carral. Bueno, en Carral, máis en todo Galicia. Saliu hoxe, xa hoxe, pois tuvemos contactos co Concello de Oza dos Ríos. Saliu hoxe, e xa tuvemos contactos con Oza dos Ríos a máis, con Coirós, que era como estaba antes a anterior axente de desarrollo local, e vamos xa a solicitar esa axuda e imagínome que en breve pois teremos xa unha persona que é moi necesaria, e ten usted razón. E iso leva consigo tamén o fomento do emprego. Falando de Pozos Negros tamén, esqueceume de dicirlle tal, pero saliu unha axuda na cal, con isto das melloras enerxéticas, de non contaminar, saliu unha axuda por parte da Xunta con fondos europeos pa solicitar vehículos que non consuman gasoil, non? Mire que se nos ocurriu, acordounos usted, acordounos o que habíamos acordado aquí no pleno, e solicitamos, non sei se lo van a conceder ou non, porque é unha cousa especial, un camionete que traballa con biodiesel dese ou con non sei que, e resulta que vai a ter un tanque pa poder recoller os residuos nas viviendas. Mire se temos en conta as súas solicitudes, non? A verdade é que, de verdad, que lle conste que non é tal. E relacionado co da vivienda, saliu onte. Saliu onte unha convocatoria da Xunta de Galicia tamén, en la cal vamos, ademais, especificamente, casi especificamente, pensando en dicir, mira o que pediu a concelleira do Grupo Socialista, que vamos a enfocar o tema hacia aí. E claro, como comprenderán, si saliu onte e antonte, e este proxecto xa hai 8 días que o teñen nas súas mans, pois non podíamos incluir estas cousas aquí, porque teníamos que facer un modificado, e seguro que tanto Secretaría como Intervención non estarían de acordo ahora en andar con estas cousas. Pero tiña completa seguridade, porque, como dixen antes, un presupuesto é presupoñer, é plasmalo aquí en documentos. Non duden ustedes que vamos a plasmar todas estas axudas que van a salir de aquí, porque é moi raro que se nos escape alguna. Pode ser que algunha non a perdamos, pero vamos a andar encima de todas. Teñan a completa seguridade que son subvencións. E despois, o que di o señor Bello, home, ustedes saben que hai un remanente de tesorería, e ese remanente de tesorería vén derivado de que non se gastou o diñeiro e se non se gastou o diñeiro, se non se invertiu ese diñeiro, é pola inoperancia dos equipos de goberno anteriores, que acaba de plasmar usted fai un momento. E a ver quen vai pagar, a ver se non vamos a ter unha residencia, a ver quen vai pagar o fisioterapeuta, máis a señora da limpieza e tal. E así imos estar sin nada sempre. Hai que arriesgar, e hai que velar polos intereses dos veciños, e hai que dar servicios aos veciños. Gana usted moito con ter casi 2 millóns de euros remanente de tesorería. Vaia fachenda. Vaia fachenda. Procedemos á votación. Votos a favor do proxecto de presupuesto para este ano 2026. Votos en contra. Queda aprobado cos votos a favor do Grupo Popular, os dous concelleiros non adscritos, e en contra con Alternativa dos Veciños, cinco concelleiros e un do Grupo Socialista. Siguiente punto. Dictamen de aprobación inicial do inventario de camiños e vías municipais do Concello de Carral. Ben, o inventario de camiños do Concello de Carral é igual que o resto dos inventarios de camiños de todos os concellos, ao igual que o inventario de bienes, teñen que estar ao día sempre. Durante todos estes anos non tuvemos un inventario de camiños. No ano 2017 contratouse un equipo redactor que fixera o inventario de camiños de Endesa. Ahora mismo, pois, quitámoslo á exposición pa aprobar aquí neste salón de plenos e despois poñelo ao público para que os veciños o poidan ver e poidan valoralo. Polo tanto. Sí, nada, moi corto. Blanco. Sí, perdón. Nada, o inventario de camiños, bueno, anuncio que votaría a favor. O inventario de camiños é o que é fundamental. Estará a exposición pública para o estudio todas as persoas que están afectadas, o que sí que lle rogamos ao Concello que ofreza todas as facilidades. que precise aclaracións, que precise asesoramento para presentar alegacións, etcétera, que teña todas as facilidades para poder facelo, non? Todos os veciños, xuntanzas, asesoramiento, o que necesiten. Ben, señora Ramuñal. Ter un inventario de camiños municipal é algo importante, pero máis importante é ter un inventario de camiños municipal ben feito. Facer un inventario requere implicación, dedicación, e o que vostedes fixeron, vostedes non, a empresa neste caso, que é unha empresa que traballa moi ben, o que fai é obter a información, loxicamente, de catastro, de parcelaria, e o que vostedes traen é un corte e pega. Me refiero que, aínda que a empresa faga ben o seu traballo obtendo esa información, hai que levar un estudio riguroso de ficha por ficha de cada un dos camiños. O señor Gestal, xunto con outro personal do Concello, durante moito tempo estuvo vendo e revisando o tema das parroquias unha por unha. Xa estaba iniciado, había de feito reunións e houbo reunións con estudio técnico e hoxe traen aquí vostedes un inventario que, tal e como explicou a secretaria no seu informe, non está completo, posto que por normativa debería haber traído un inventario de camiños completo, engadindo tamén o que é o inventario de bens a nome do Concello. A empresa entrégalle o traballo desde marzo ao Concello, 2400 follas. O 12, o alcalde asina a providencia da aprobación. O 18, o arquitecto xa asina o informe. Xa debeu de comprobar todo, perdón, o 13, xa debeu de comprobar todo e debeu de ver que estaba todo en orden. E o 18, envíanoslo a nós. 2400 follas para a corporación. Que en 2 días o arquitecto sea capaz de revisar todo e facer un informe favorable no cal ni siquera se recolle se están todos os camiños ou non, tal e como a propia secretaria así o manifesta no informe, donde di que non se pode concluir se o documento é completo e se se pode facer valorar aspectos técnicos ni facer un análise técnico-xurídica, posto que se lle puxo a disposición o 11 de marzo e non houbo tempo físico para poder analizalo. O inventario contempla un tanto por cento moi grande que son camiños de servidumbre que van a prados, que van a leiras, e que non é necesario declaralos como públicos, porque no momento en que un camiño se considera como público, teno que asumir o Concello. Alternativa dos Veciños non se opón, loxicamente, a que o inventario se faga, pero non ten moito sentido que camiños que son de servidumbre que van a un prado teña que asumilos o Concello cando son de servidumbre. É vergonzoso que traian un inventario de camiños nas condiciones en que as traen e que sean agora os veciños durante 2 meses os que teñan que ir, revisar, facer as alegacións e dicirlles esto está mal, esto está ben, para que vostedes agora corrixan todos os erros que poida haber. Pero bueno, non é de extrañar, non é de extrañar porque fan as cousas como eso, cos presupostos, con erros, con incongruencias, como por exemplo co reglamento do Consello Escolar Municipal, é o mismo exemplo. Mándanos o reglamento, un borrador, para que aleguemos o que consideremos, vou falar no meu nome, tamén vou dicir no caso da concejala do PSOE, que tamén fixo observacións nese regulamento, e que non hai por onde collelo. E no de inventario de camiños fixeron igual. Vostedes o que queren vender é, mira, sacaron un inventario de camiños, mira, sacaron isto tal, e veñen con incongruencias, mal feito, con errores en todos os sitios. Entón, non se trata de traer as cousas mal feitas, señor Mouriño, o que se trata é de traer as cousas ben, aínda que se tarde un pouco máis. Nós ímoslle a pedir, xa o fixemos publicamente, que se faciliten, que se dean todas as facilidades aos veciños, que se lles axude en todo o que se poida, que se poñan horarios de mañán e tarde polas parroquias, porque hai moita xente que en horario laboral non pode acudir, e que na páxina do Concello tamén se poña un enlace, porque é moi engorroso, son 2400 follas, si pode ser que se faga por parroquias para facilitarlle o traballo aos veciños e que sea fácil localizalos e que haxa un impreso para poder presentalo ben por solicitude presencial ou por sede electrónica. O noso voto vai a ser en contra porque consideramos non que non sea necesario o inventario, sino que é un despropósito e que está mal feito. Moitas gracias, eu quedo espantado. Así é que temos aínda 2 millóns de euros sin gastar. O caso é non facer nada pa non equivocarse. Ahora darlle leria, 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 sí. Eso sí. Que lle diga, señor alcalde, cando era funcionario, cando se expuxo o plan xeral ao público no ano 2016, eu era alcalde, ese señor era auxiliar administrativo, e puxo na disposición dos veciños pa que lle fixera as alegacións, non pa que lle dera o impreso, como está usted falando agora, pa que lle fixera as alegacións a todo calquera outra persona que considerara oportuno, que consideraba a súa finca estaba ben ou mal. E anduvemos todas as parroquias, e dímonos conta que pasados os días, víamos que non había alegacións, que non había as alegacións que tiña que haber, que a xente non había ido a ver aos seus locales sociales aquí ao Concello ver ese documento importante que era o Plan Xeral. E que fixemos? Ampliar un mes máis. Ampliar un mes máis. E eso vámolo a facer ahora neste inventario de camiños. Quere usted, é dicir, fálame de dictador, alguén fai un rato, eu dictador, quere usted que eu diga cal é o camiño que ten que ser público e o que non ten que ser público? Que ten usted as escrituras, o Concello ten as escrituras de todos os camiños, cando hai miles e miles e miles de litigios, hasta hai mortes, hasta somos famosos no resto de España os gallegos polo mar, coa máis polo camiño. Vaime dicir usted a min que desde aquí o señor este, señor exalcalde, don Javier, que tuvo desde que eu encarguei o dichoso inventario de camiños, e que ese inventario de camiños chegou no ano 2019 e que o teñan hasta o ano 2025, que o teñan hasta o ano 2025 guardado no caixón, igual que o plan xeral, pa non se equivocar, pa non quedar mal con nadie. O inventario de camiños hai que facelo. Eu sei que vai haber moitos veciños enfadados, porque algún vai ser público e outro non vai ser público pero non vai ser capricho nin do alcalde de turno que poña pa este lado este é público e este non, sino que vai a ser por criterios objetivos. Se esas personas, cando piden que sea público ou que sea de servidumbre ou que sea, terán que aportar a súa documentación. E despois os redactores valorarán esas alegacións. E despois teremos un inventario de camiños. E nese tempo tamén buscaremos a maneira de contratar tamén unha empresa pa inventario dos bens inmuebles. E a ver se conseguimos telo antes do maio 2026. Pero que usted vai a votar en contra dunha cousa que tuveron nun caixón durante 6 anos, nunha cousa que era máis que presentala ao pleno, e o pleno despois que colla, que unha vez aprobado que decida como se vai a colocar nas distintas parroquias, como se vai a avisar aos distintos veciños para que todos vayan alí e que vexan a súa propiedad e que vexen se realmente o camiño é público ou non é camiño público, ou se se vai a beneficiar de que sea público ou que non sea público, ou se hai un error grandísimo porque nin aparece o camiño público, que pode pasar. Pois esas cousas son as que teñen que ver os veciños. Transparencia, é o que están ustedes pedindo continuamente. Pois é o que trasladamos. E non metidos nos caixóns, que nos caixóns non hai transparencia, que sepa eu. Únicamente que teñan ventilados. A verdad que non olían mal, pero ventilados non estaban, e a ver non se vían. Polo tanto, o que tratamos é deso, sabe? Deso. Non se atrevan a votar en contra dunha cousa que é máis que necesaria. Dunha cousa, ademais, que está redactada, como ben dixo usted, por unha empresa seria e por unha empresa ademais que é puramente objetiva, que non vai saber se alí en Puente Lago indo cara a Ribeira ese camiño que era de carro ou era de carreta, ou era paso servidumbre ou paso sendero. Por favor, non se lles ocurra votar en contra destas cousas. Bueno, votos a favor do inventario de camiños. Chámase así máis ou menos, non? Votos en contra? Aí, valientes. Moi ben, queda aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista, dous concelleiros non adscritos e o Grupo Popular. En contra, Alternativa dos Veciños. Siguiente punto. Dictamen de solicitude de subvención nominativa para a 23 edición Festa do Pan de Carral. Ben, trátase de que dentro de uns días xa o día 8, 9 e 10 vai haber a festa do pan de Carral, o 9 e 10, o que é a festa do pan, solicítase unha subvención á Diputación como estes últimos anos, son subvencións nominativas nas cales estes anos anteriores concederon 40.000 euros, esperemos que este ano pois concedan tamén 40.000 euros pa axudar a promocionar o que é un dos produtos estrella do Concello de Carral, que é o pan, e ao mesmo tempo pois dinamizar o comercio e dar a conocer Carral, que ten moito que enseñar. Algunha intervención? Simplemente decir que, por suposto, que vamos a votar a favor, pero deixar constancia do que dixen na comisión informativa, que nos presupostos fálase de unha subvención de 40.000 euros e un coste que van a ser 50.000 e que na memoria poñía 57.000 e unha subvención de 45.600 euros, que eran datos que non coincidían. Ben, terémoslo en conta, de aquí al ano van ser 57.000, senón que van a ser moitísimos máis, porque consideremos financiación incluso de outras administracións, e non só de outras administracións, incluso ao mellor empresas privadas. Vamos a intentar que a festa non sexa peor que ningún dos outros anos, porque sempre foi moi boa. Votos a favor desta solicitud de subvención? Aprobado por unanimidade. Dación de conta de decretos do 31/2026 de data 23 de xaneiro de 2026 ata o 123/2026 de data 23 de marzo de 2026. Moi ben, tuveron á súa disposición. Ahora, sétimo punto, algunha moción? Rogos e preguntas. Algunha intervención? Si lles vou a advertir, perdona un momento, non? Si ben nunca temos nin presa pa marchar, nin deixar de marchar, non? Tampouco vamos a condicionar nin dicir que hai que facer solo seis preguntas, como pode ser algún reglamento de organización municipal nos cales estamos, temos por aquí por cerca, nin tampouco limitar o tempo pero si lles pedimos, pois, eso, concreción, porque a xente eu sei que está moi animada escoitándonos a todos, eu encantado de serlo, pero non vai a ser que ahora que os cansemos. De todas formas, fagan o consideren oportuno. Gracias. Vou empezar pola ordenanza do Consello Escolar Municipal que fixo referencia a señora Rabuñal. Bueno, vemos que tampouco ven a este pleno, entendemos que escoitaron, bueno, non sei se hubo máis comentarios, eu sei que sí que respondín a proposta de borrador, bueno, entendo que estarán estudiando. Temos o primeiro borrador, que desde o meu punto de vista ten importantes deficiencias, cousas que se falaron cando empezamos a falar da ordenanza municipal, e que, bueno, xa lle trasladei á corporación municipal, pero que, bueno, paso a comentalo porque ademais aproveitamos que están tamén representantes de pais e xa nos poden escoitar. Neste pleno, o señor alcalde comprometeuse a que este órgano participase en asociacións e grupos políticos, non solamente a comunidade educativa. Na ordenanza limítase esa posibilidade de invitar a certos colectivos á proposta do alcalde. Non vemos en participación do personal non docente de maneira explícita, e por todo isto o Partido Socialista propuxo, e así llo fixen saber os voceiros, que haxa alo menos un membro de cada AMPA, porque se fala de membros das AMPAs. Bueno, hai catro AMPAs, pois un membro, bueno, creo que o instituto todavía non a ten, pero bueno, que haxa alo menos un membro de cada AMPA. Que todos os equipos directivos dos distintos centros estén representados, porque se fala que vai haber catro profesores, pero bueno, o importante sería que fora alo menos un profesor de cada centro e que ademais que fora da directiva de cada centro como mínimo. Entonces que estea explicitado. Membros do personal non docente, un membro de cada grupo con representación na corporación, do que vostede se comprometeu, pero xa nos dixo que non éramos de fiar, entonces debe ser por aí. Tal e como está escrito o borrador, poderá ser invitada calquera persona, etcétera, por parte do alcalde. O que propoñemos é que sexa calquera persona física ou xurídica por un terzo, ben polo alcalde, evidentemente, ou por un tercio dos membros do Consello Escolar Municipal. Que o calendario sexa máis concreto á hora de o calendario de reunión tanto do pleno como da comisión, que se lle poña unha fecha, que se pon a principios de curso, a finales de curso. Que é principios de curso? Principios de curso me preocupa quizáis algo menos, pero finales de curso pode ser o 31 de xullo. O 31 de xullo non hai nada que facer xa, porque o curso empezou o 1 de setembro e agosto é inhábil. Que se concrete que esto sería en horario de tarde para facilitar, porque temos tendo en conta que. unha parte importante do Consello Escolar Municipal son familias, para que facilitar a súa participación, que se concrete que sexa en horario de tarde. Que se concrete como se van elexir os membros da comunidade educativa, tanto dos profesores como do alumnado. Si se van a elexir dentro do seu consello escolar municipal, perdón, do seu consello escolar dentro do propio centro, como se vai elexir isto, non aparece. Creo que debemos ter claro que os centros públicos de ensinanza involucran a toda a veciñanza, non se circunscriben solamente ao ámbito educativo. Entonces creo que toda asociación cultural, asociación deportiva, grupos políticos, as Cáritas, calquera pode ter algo. Entonces, non me mire con esa cara, señor alcalde, de verdad. Eu tamén estou cansada. Que? No, eu non estou dicindo eso. Estou dicindo que calquera deles pode ser invitado, pero non solo polo alcalde, tamén polo resto da corporación, polo resto da xente que participe no pleno. Non digo que vayan vir todos xuntos o mismo día. Pois ao mellor estamos falando do Día das Letras Galegas e nos interesa, pois ahora que temos por aquí, pois chamar a Cultura Aberta, que veña a asesorarnos en algunha cousa, ou vamos falar dunha festa e resulta que pois un club deportivo. Non digo que veñan todos o mismo día, pero que poidan ser convidados por alguén máis que vostede. Sigo cas preguntas ou me contesta? Vale. En canto á ampliación do colexio, do colexio. Aquí eu vou facer un pouco Pepito Grillo, porque eu xa non sei de quen fiarme. A mí me veñen informacións de todos os lados, non sei se ten razón o señor alcalde, exalcalde, se o señor alcalde actual. Entonces, bueno, eu veño aquí un pouco pois de moderadora para que se enfrenten entre vostedes e se poñan de acordo. Ante as informacións existentes relativas á posible ampliación das instalacións do CEIP plurilingüe Vicente Otero Valcárcel e dada a relevancia desta actuación para a comunidade educativa, resulta imprescindible coñecer con claridade o estado real do proxecto, a súa planificación e as medidas previstas para garantir a seguridade durante a execución de obras. Que esta mesma información foi solicitada formalmente por este grupo o 16 de marzo, sen que ata o momento se teña recibido resposta por parte do goberno municipal, o que evidencia unha falta de transparencia e de comunicación nun asunto de especial sensibilidade para a veciñanza. Esta ausencia de información está a xerar preocupación e incerteza entre a comunidade educativa, que merece explicacións claras e rigorosas. Así mesmo, o Grupo Municipal do Partido Socialista de Carral quere deixar claro que non vai consentir unha perda de dereitos do alumnado, ningún deterioro da calidade do ensino, nin no benestar nin na convivencia dentro do centro educativo. Entonces, as preguntas son: existe actualmente un proxecto de ampliación do centro educativo en estudo ou aprobado? En caso de afirmativo, en que consiste? En que fase administrativa se atopa dito proxecto? Estudio, redacción, licitación, execución, etcétera. Ten previsto o Concello como afectarán as obras ao funcionamento do centro? Vai o Goberno municipal informar e implicar a comunidade educativa mediante reunións ou presentacións públicas do proxecto? Que vai pasar cas casas dos mestres? Vanse derrubar? Vaise ampliar o espacio dispoñible dentro do recinto escolar? Este punto en concreto é unha cousa que aí é onde quero que vostedes se poñan de acordo. Resulta que Alternativa dos Veciños, cando estaba gobernando, tiña, ou así nos transmitiu, un compromiso da Xunta de Galicia que para derrubar as casas dos mestres e facer un espacio verde, todas as historias, pero no Concello non consta eso. Vamos a ver. O sea, as actuacións dun goberno non constan despois que demonios pasa co proxecto de derrubar as casas. Non entendo. Póñanse de acordo entre vostedes. Desde logo, a min non me van botar ningunha culpa, porque a ventaxa de non ter estado no goberno é que eu non teño ningunha responsabilidade nese tema. As casas dos mestres, señor Mouriño, xa estaban cando vostede era alcalde. Eu recordo con reunións ca señora Florinda por este tema. Volvemos outra vez despois de tropecentos millones de anos, volvemos ca mesma historia e resulta que o goberno anterior non entregou en forma a documentación á Xunta de Galicia. Non se presentou por rexistro. Vamos a ver, eso é de primeiro de política, de verdad. O sea, ademais vostedes, que sempre se empeñan en presente por rexistro, presente por rexistro. E ahora resulta que cando teñen que presentar por rexistro, non presentan por rexistro. O señor alcalde actual resulta que tenlle cariño ás casas dos mestres. E non as quere tirar, por si poden ser valer para algo. Póñanse de acordo. A xente, a comunidade educativa, os membros da AMPA, os pais e os profesores queren respostas concretas, queren saber que vai pasar cos nenos, queren saber que vai pasar co comedor e cos espacios do comedor. Por favor, póñanse de acordo. Polígono dos Capelos. Gracias, aí sí que teño que darlle esas gracias. Pedín información ao Concello e entregouma nun tempo razonable. Pero cal foi a resposta? Non sei se lle sona a frase de "non me consta", pois unha cousa así. Resulta que pregunto como están as cousas e me intereso polo polígono dos Capelos e o que me contesta o Concello é que non saben nada, que están á espera da Xunta e dos SEPES, deben estar esperando que veñan aquí a darles. Será o Concello quen ten que preguntarlle aos SEPES. Pero claro, despois encontro aquí no pasquín este que estábamos vendo antes que hai negociacións. Negociacións non, perdón. Que hubo tomas de contacto, algo así. Xa non recordo nin onde estabas. Non recordo nin onde estaba. Que hubo as primeiras tomas de contacto para Polígonos Capelos. Entonces, cando lle pregunto por escrito, por que non me contestan? Por que me din que están á espera? Por que me din que non lles consta que haxa ningunha actuación? Pois sí que hai actuación, polo menos por parte do Concello ou eso é o que di vostedes no seu periódico. Por certo, agradecer que contaran cos grupos da corporación para poñer o noso granito de arena dentro deste pasquín. Nós temos posto o noso, cada un aproveitou ou non, en función das súas... Pero bueno, sí agradecer que nos deran ese hueco. Esa información que pedín dos Capelos, pedín exactamente a mesma información no Concello, na Xunta de Galicia e nos SEPES. É certo que a único que contestou foi o Concello. A Xunta de Galicia e os SEPES de momento non contestaron, pero porque contestou o Concello vén sendo o mismo. Que pasa ca vivenda en Carral? Sabemos que están, bueno, que vemos en nos portales inmobiliarios e que non hai pisos en venda en Carral nin en aluguer. Entonces, bueno, xa me contestou un pouco, non? Que van pedir esa subvención para temas de vivenda. Sí? Sí, non? Foi o que me dixo. Entonces aí xa non lle digo máis. Vémonos en maio. Este é un tema que falei en reunión informal co señor alcalde, o centro de saúde, os problemas das citas. Non sei si eu lle preguntaba, lle decía, vamos a ver, resulta que a coordinadora do centro di que están encantados os médicos, que teñen pouco traballo, unha carga de traballo normal, ben asumible. As cifras que dá a Xunta de Galicia di que estamos por debaixo da ratio ou na media ou unha cousa así, non é certo, estamos bastante por encima, pero bueno, non vamos a eso. Pero si eso é así, a coordinadora di que están tan cómodos e tal, porque hai catro médicos en Carral, tres doutoras e un doutor. Ese doutor ten citas, máis ou menos, citas normales, e os outros tres non. Eu pasei as capturas de pantalla, vostede os viu e viu como estaba, tanto de as miñas propias, tanto do médico de cabecera, como de enfermería, como de matrona. E vostede me dixo, me preocupa que é o que está pasando. Vou pedir información á xerencia para saber que é o que está pasando, porque non hai citas e os médicos realmente non teñen tanta carga de traballo como din. Entonces a pregunta é esa, si vostede fixo esa xestión e que lle contestaron. En canto ao PXOM, as últimas novas que temos, que saliron en prensa, en redes sociales, é que estamos á espera dos informes pertinentes de distintas administracións, non? Ese é o punto no que está o PXOM. Sí, é correcto. Vale. E os deslindes? Os deslindes teñen que estar, non? Para facer o PXOM. Cando nos vai convocar? Porque ademais foi vostede tamén o que xa non quixo comprometer, é que ademais o se aprobou en pleno, que vamos ir todos. Moi rápido, chegoume hoxe, moi rápido. Mouriño volve á alcaldía e marca unha folla de ruta. Cal é? O PXOM. A súa folla de ruta é o PXOM e un centro de saúde que non sabemos se vamos ter. Falando do PXOM, aparecen recollidas varias parcelas dotacionais, algunha delas poderían estar destinadas a temas de sanidade e benestar, pero non están nos orzamentos. No caso do pabillón do Espiño, mira que levamos traballado co pabellón do Espiño pa arriba e pa baixo, eh? E non hai ningún duro reservado nos orzamentos do pabellón do Espiño. O PXOM, o mismo que decíamos dos deslindes. Ah, aquí estaba, ves? Ronda de contactos para avanzar no plan para ampliar os Capelos. Se eu lle pregunto como vai e vostede me di que non están á espera e resulta que me encontro despois hoxe cando chego ao mediodía de traballar con esto que di ronda de contactos. Digo, ostras, pois mira que preguntei e me dixeron que non había nada. Hai un erro, se non estou equivocada eu, no importe da pista de Tabeallo. Con 388.755,96 e son 482.236,16, cunha aportación municipal de 192.054,73 euros. Quero dicir, é máis do que aparece aquí. Nas obras non vamos ir unha por unha, tampouco, ademais, pediunos que fóramos concisas o señor alcalde, eu son moi mandadiña. O Concello de Carral terá o apoio autonómico Para o proxecto da depuradora. Que é o apoio? Unha palmiña de espalda ou a poñer cartos? Como se concreta ese apoio? Carral alzou a voz contra a violencia de xénero. Eu son consciente de que o 8 de marzo foi domingo, pero bueno, igual algo se podería ter feito, non? E bueno, fun concisa. Muchas gracias, señora Blanco. Sí. No pleno anterior quedaron aprobadas as obras de amaño de beirarrúas de catro rúas continuas, e dende aquí, dende o grupo de Alternativa dos Veciños, aínda que votamos a favor, dixemos que queríamos que constase en acta que había fraccionamiento de contrato. Eu, como tamén son moi mandadiña, fíxenlle a solicitud por escrito e respondéronme de que solo o alcalde pode pedir informes á intervención e á secretaría, por suposto, por eso lle pedín o escrito, lle dirixín a vostede, para que lle fixese chegar, para que lle solicitase un informe á secretaria máis á interventora con respecto a isto. E contéstanme que, bueno, que solo é vostede o que o pode pedir, entendo que non o iba a pedir, e que, bueno, que me quede tranquila, que para que vexamos que non hai ningunha ilegalidade, o van a sacar en aberto. Señor Mouriño, vostede pode sacar os proxectos en aberto, pero eso non quere decir que non haya cometido unha ilegalidade facendo un fraccionamento de contrato. Entón, non entendo, a pregunta é que medo ten a solicitarlle ese informe á secretaria interventora para que faga un informe dicindo si está ben ou está mal e se hai fraccionamiento ou non de contrato. Gustaríame saber, non vou pararme no do tema do xornal, porque xa Patricia insistiu bastante, quero dicir que o comentou bastante, solo nun apartado que chega aquí e vostede di que fixo o señor Gestal pola sanidade con o centro médico e coa educación para o tema do alumnado no colexio. Agora lle vou a contestar o que fixo Alternativa dos Veciños no colexio. Gustaríanos saber canto pagou o Concello por este periódico que de Concello de Carral ten pouco, que máis ben é unha propaganda publicitaria do PP, case mellor que o pagara o PP, porque ca cantidad de fotos que ten aquí no book, máis ben podía haber pagado o partido e non todos os veciños. E quixéramos saber canto costa, porque si esta nota felicitando a La Opinión por los 25 años de publicaciones que vostedes lle pagaron en nombre do Concello valeu 1.000 euros, donde esta é a foto, que só pon Concello de Carral, que non pon Muiños de Batán, nin pon nada, pero, ai, que casualidade, ven Miguel Lorenzo, unha espléndida persona, foi profesor meu, unha espléndida persona, que é quen representa ao PP na Coruña, na mesma página. 1.000 euros. Entón queremos saber se por esto pagaron 1.000 euros, canto costa este periódico aos veciños? Queremos tamén saber cando vai a sacar as ordenanzas do SAF. Publicou vostede en varios medios, publicou en Novas Carral, na páxina do Concello, en prensa. O Concello de Carral está traballando estes días para pór a punto varias parcelas cedidas por particulares para destinalas a zonas de aparcadoiro. Moi boa iniciativa, varias parcelas cedidas por particulares. Queremos saber se hai un convenio, se está firmado, si durante canto tempo esa cesión, e se o hai, gustaríame sabelo porque o quero ver e pedireino tamén por escrito e vireino a ver. E con respecto ao colexio Vicente Otero Valcárcel, gustaríame saber as mesmas preguntas que lle fixo Patricia, porque dende Alternativa dos Veciños tamén presentamos un escrito na Xunta o día 11 de marzo, facendo tamén unha serie de preguntas, e pola parte de Alternativa vou explicar para que quede constancia de que foi o que fixo Alternativa con respecto ao CEIP. No CEIP sabemos todos que temos un problema, que hai un número, un gran incremento de necesidade para poder estar os nenos, porque a poboación medra e o colexio quédase pequeno. Dende outubro de 2024, a AMPA mantivo reunións constantes con Educación e co Co anterior xefe territorial que se jubilou hai uns días, Indalecio Gabana, e a AMPA en nesas conversacións valorou cal era a mellor opción para o tema dos nenos. En esas conversacións estuvo sempre da man da Alternativa dos Veciños, co señor Gestal, que en todo momento estuvo a favor de axudar á comunidade educativa no que fixese falta. Na reunión que hubo co xefe territorial, en vista da situación que había, decidiuse que a mellor opción, de acordo con el, era levar a cabo o derribo das casas. E pedíuselle ao Concello que fixese un anteproxecto de derribo, as casas son do Concello, e fíxose esa anteproxecto, e entregóuselle ao xefe territorial. O 29 de outubro, a AMPA fala con Javier Gestal e chégase ese acordo de facer ese anteproxecto. O 18 de febreiro do 2025, o anteproxecto está feito por un arquitecto que faille moitos proxectos ao señor Mouriño, quer dicir que o pode conseguir de hoxe para mañán, o anteproxecto está aí, non quero dicir nombres, pero é unha persona que lle leva feito o 90% dos proxectos que trouxo a Pos, a da Galiña Azul, se lle digo o da Galiña Azul, xa sabe quen, o do almacén xa sabe quen é, pois esa persona. Entón, entregóuselle ese proxecto en man o día 25 de febreiro a don Indalecio Cabana. E 2 meses despois hai unha nova reunión co interventor da Xunta, donde están presentes a AMPA, Indalecio, dirección, Javier Gestal, e Indalecio di, na Xunta xa consta o anteproxecto, xa está enviado e vais a facer o derribo das, quero dicir, vais a facer o derribo das vivendas, vais a facer a ampliación do colexio. Chegarase a un acordo en donde o señor Javier Gestal había preguntado incluso en intervención se había posibilidad de ter o crédito suficiente para poder asumir ao 50%, que era o que nos exixiu a Xunta, non era que nós non quixéramos, que quixéramos pagar e tirar os cartos, sino que foi un acordo que se chegou e tirar as vivendas. A partir de outubro do 2025 non se volve a saber nada máis. Solo sabemos que, xa o dixen aquí nun pleno, houbo reunións en donde chegaron os técnicos da Xunta sin avisar a ninguén, nin á dirección, nin á directora, nin a ningún membro máis, e foron a ver o que se iba a facer. Todo isto que estou dicindo, están aquí membros da AMPA, se hai algo no que non sexa verdad, agradeceríalle que lles dese a palabra si hai algo que non é verdad, para que digan que non é verdad. E hai uns días chéganos a información de que o que se vai a facer, que xa é definitivo, que se vai anular o comedor pequeno e a secretaría para facer 2 ou 3 aulas. Vaise ampliar un cacho o comedor grande de cara ao patio cuberto da zona donde xogan os nenos de infantil. Vaise levar unha altura enriba do comedor para facer 4 aulas e quítase o hall da entrada para facer a secretaría. Redúcese a aula de psicomotricidade á metade para gañar unha aula máis. Entón, isto que implica? Que nos quedamos sin un comedor. Agora hai 2 turnos para comer os nenos, que son 2 no pequeno e 2 no grande. Imos a ter un comedor un pouco ampliado, non do todo. Os nenos quedan sin zona de espacio para xogar no patio pequeno, van a estar, cando chova, metidos nos pasillos, non van a ter na zona do hall donde estar, porque vai estar ahora secretaría, e vamos a ter problemas moi graves para o tema do comedor. Porque se ahora, habendo 2 comedores e habendo 2 turnos, e sabendo que vai haber ampliación de plazas, de máis nenos que se van a matricular e que isto vai ir en aumento, dentro de 2 anos volvemos a estar co mismo problema. Entón, queremos saber, señor Mouriño, si isto é definitivo ou non, porque parece ser que sí, que xa é definitivo, se vostede vai facer algo ou non, porque, como no periódico di que está disposto a escoitar e axudar a veciñanza en todas as súas necesidades, vostede dixo que non estaba disposto a poñer un duro nesa obra por parte do Concello. Entonces eu pregunto, cos 40.000 euros que lles estamos pagando ao centro de salud e que non nos corresponde, ao mellor pode botar unha man e facer a obra que realmente necesitan os nenos e ter unha zona humanizada e ter un sitio onde seguir xogando e non ter que reducir plazas de comedor, porque nos imos encontrar coa situación de que os nenos que non teñen que usar o uso do transporte. pois acaben estando sin comedor. Queremos servicios, pero non recortes. Se nolo pode explicar, agradézollo. E xa por último, en tema de robos, trasladarémoslle dentro de pouco todas as solicitudes que nos foron facendo os veciños nas parroquias, nas reunións que tuvemos, pero hai algo que lle quero comentar, e non é burla ni nada. Dixéronos varias personas que hai deficiencia de papel de mans e de papel hixiénico no centro de salud. Houbo varias personas en distintas parroquias que deron o aviso á persona que está no centro de salud, parece ser que se repuxo, pero que despois en varias ocasións se volveu e sigue habendo esa carencia. O resto de cousas son importantes, xa lle digo que xa lle comunicaremos, pero eso transmítollo hoxe porque, por favor, se poden avisar á señora da limpieza ou a quen corresponda para que, por favor, o repoña habitualmente. Moitas gracias. Señora Blanco, podemos falar do tema de educación que usted plantexa. Eu creo que desde que usted plantexou que debía haber un consello municipal de ensino, a concelleira púxose en marcha e púxose a ver que tipo de ordenanzas, que tipo de reglamentos podía haber nos distintos concellos de por aquí arredor ou por outros sitios. Pásanse vos os borradores, pásanse os borradores aos distintos grupos, aos distintos centros, a todos os sitios, para que un pouco pois se valoren e se teñan en conta, non? As propostas que poden aportar cada un deles. Eu paréceme moi ben, interpreten ustedes como sea, pero usted estaba falando xa ahora mismo que veña quen sea tal, un consello escolar, un consello municipal escolar, eu penso que ten que estar centrado no tema escolar e, por suposto, ten que estar derivado a se hai deportes, se non hai deportes, se é unha cousa, se é outra. Pero si usted ten escoitado moitísimas veces, se algo queres que non funcione, monta unha comisión. E daquela, se non é por un é polo outro, se non é polo outro é polo outro, ao final non chegamos a acordo ningún. De todas formas, hai moi boa voluntad para quitar adiante o reglamento. Por parte da Alternativa dos Veciños presentaron un escrito no cal pois cuestionan que é legal ou que deixa de ser ou que pode haber incumplir algún tipo de norma e os servicios jurídicos están estudiando, por eso non se trouxo ao pleno de hoxe. Pero bueno, ao mellor, pois si se plantexara antes, pois antes o teríamos xa, podíamoslo ter aprobado agora e non esperar pois tampouco os últimos días. Pero bueno, que sepan que hai unha voluntad para aprobar ese dichoso ordenanza do Consello Municipal. Perdón? Mira, tengo aquí unha. Tengo que valorar todas las aportaciones, tanto de un lado como del otro. Están aquí los correos, ¿eh? Tanto de, bueno, y de Alternativa ya ni correo. En todo caso, eu non me refería, non era unha crítica nese sentido, sino Vamos a termina usted, señora Romero, sí. Ou Sí. Non me refería, a crítica non era que viñera este pleno ou non viñera este pleno. A crítica. Constancia a todos de que eu as presentei porque eu contestei a Ben, xa está. Ao final van falar máis que o alcalde, e eso non é normal tampouco. Voulle dicir que sí que hai moi boa voluntad pa facer ese reglamento. Como comprenderán, o día 17 convocouse a comisión informativa e o día 16 preséntase un escrito no cal que pode haber irregularidades ou ilegalidades ou que sea. Nós non queremos que se fagan esas cousas a adrede, non? Outra cousa é que metas a pata sin querer, pero bueno, eso a adrede non o queremos. Relacionado co tema dos capelos, señora Blanco, a verdade é que, claro, é complicado o planteamiento que hai, non? Porque, por un lado, eu non sei quen lle pasou a información nin lle deixou de pasar, non? Pero eu si teño unha información do ano, vamos, que fun recopilando, que non había aquí tampouco, que fun recopilando tanto da Xunta de Galicia como do propio SEPES que presentou no seu día, que está no Concello, que presentouse, pois mira, 22 de marzo do 21, non? documentación dese tipo. Que pasa? Sinto ter que dicirlle, pero temos que ir a Madrid e posiblemente usted teña que acompañarme. Porque resulta que Madrid, falando xa varias veces que hai moi boa voluntad por parte de don Javier González Ramiro, que é o director general de Infraestructuras de SEPES, que ahora nos chama SEPES, por eso que vai ter que vir usted comigo alá, porque con esto da obsesión esta da vivienda, ahora, en vez de chamarlle SEPES, chámanlle Vivienda 47. No. SEPES sigue sendo SEPES, pero en vez de depender de onde dependía, ahora depende. Ao final, delego un usted, xa fala usted, xa está, non? Eu creo que son bastante respetuoso con todos ustedes. Se queren facer isto unha leria, facemos unha leria. E daquela falo o que me dá a gana e digo o que me dá a gana. Son respetuoso, por favor, son moi respetuoso cos turnos e incluso lles dou incluso turno de réplica. Toulle falando, ahora mismo, usted chama por teléfono, non existe SEPES. Está na Castellana, donde fun toda a vida, pero non se chama SEPES, ahora se chama Vivienda 47. Chámase Vivienda 47 porque o 47, tuve ansia de saberlo, o 47 é o artículo da Constitución no cal di que todo o mundo ten dereito a unha vivienda. Vale, pero é iso, por iso chama tal. Ese señor, director general, dime que non ten inconveniente ningún en podernos chegar a botar unha man, pero que sería incongruencia pasar de residencial a industrial un terreno que é propiedad do Estado, que aínda encima está destinado a vivienda e que como vai ese home agora a coller e facer un cambio no chilo. Polo tanto, teñen paralizado. A Xunta mandoulles o información positiva de como tiñan que redactar o proxecto pa nós aprobalo provisionalmente e despois un plan parcial e ese plan parcial xa sería efectivo, que non fai falta que estea aprobado o plan xeral. A ver se llo di alguén de por aquí arredor. Con que este o plan parcial aprobado, está aprobado xa despois que hai que incluílo no plan xeral. A ver se alguén lle enseña a lei do solo a algún de por aquí arredor. Pero bueno, falando deso, temos que tomar medidas porque a voluntad ahora mismo non entenden perfectamente cal é a situación do Concello de Carral, saben cal é a situación dos terrenos, saben que eses terrenos sería unha aberración facer viviendas alí, saben as necesidades que ten Carral de suelo industrial, pero que non poden é por iniciativa propia facer ese cambio de uso, polo tanto, teñen parado isto. Palabras verbales e incluso o ofrecimiento por parte del que non tería inconveniente sempre cando nós retomáramos todo o tema pa que desde o Concello fixéramos solicitud e que eles nos pasaran toda a tramitación pa que nós o puidéramos tramitar desde aquí. Eles desde alí non poden facer unha tramitación de industrial cando teñen o suelo residencial. Así, desa maneira, mo plasmou ese director general de infraestructuras de Vivienda 47, que non quere que lle chamen SEPES, pero bueno, é SEPES de toda a vida, como ben usted di. E como ben fala, posiblemente leve unha sorpresa moi positiva en pouco tempo cando fala que hai escasez de vivienda aquí en Carral, porque sabe que hai un ente tamén que está en Madrid e tal, pois que falamos da Sareb e a propia Sareb, pois eu creo que vai chegar a entendemento co Concello de Carral pa facer cousas moi, moi importantes, non? E claro, usted fálame tamén de que pasa co PXOM. O PXOM realmente a cousa máis importante e que máis nos preocupe, creo que é o que máis ahora debe o máis imperioso como pa que non poidamos aprobar provisionalmente ese plan xeral, é que necesitamos un informe de carreteras que non nos lo mandan todavía, que por certo, antes tiñan atribucións desde aquí, da propia delegación do goberno de aquí, e carreteras de aquí en Galicia, pero ahora todos os informes veñen desde Madrid e eso saben que a burocracia pois cansa máis. Carral pois seguro que a nivel nacional pois non é moita cousa, seguro que levará o trato que levarán outros e aínda que sí, que estamos co señor del Río, que é o jefe de demarcación de carreteras. En Galicia e é conocedor de que estamos esperando por eses informes, pero non dan vido. Ao igual que os de patrimonio, porque hai unha incongruencia entre patrimonio e carreteras. É así, é dicir, o fomento, a carretera nacional 550, di que temos que retranquear pa atrás no plan xeral ten plasmado unha serie de líneas e patrimonio di que non lle podemos tocar ás casas esas que están catalogadas e polo tanto pois é unha cousa que teñen que chegar a un acordo entre o equipo redactor e eses dous entes pa chegar a un acordo pa conseguir que poidamos aprobar próximamente o PXOM. E, por suposto, fan falta os deslindes, e por iso tamén quero que lle faga un chamamento aos seus compañeros de por aquí arredor, porque si ben hai moi boa voluntad por parte de Cerceda, que creou a Comisión de Deslindes, igual que o Concello de Carral creou a Comisión de Deslindes e entre os recíprocamente non lo mandamos, pero un informe por parte de unha advertencia por parte do urbanismo da Xunta di que ten que participar Culleredo tamén. É certo, porque a nadie se lle ocurriu, porque non lle afecta o que son viviendas, pero sí o terreno. E resulta que no Monte Xalo, donde confluyen Carral a máis Cerceda, que nós pois podemos chegar a un acordo no que é a línea, pero entronca con Culleredo. Daquela Culleredo ten que participar tamén. E solicitouse a Culleredo verbalmente por parte do Concello de Cerceda que axilizara a creación da Comisión de Deslinde para podernos xuntar, e de momento pois non sei se foi a este pleno que iba a ir hoxe, este último pleno de marzo, non sei se foi ou se non esa creación de comisión. Pero bueno, estamos ás expensas dese tema. Que? Sí, pero bueno, quero dicir o máis imperioso. Cambre aínda non creou nin a comisión. Ese tería que ir eu tamén, podíame acompañar usted a min, pero... Sí, acompáñame. Pero é iso, non? Que o tema de deslinde, seguro que Culleredo, o compromiso que había, se podían levalo ao pleno este ordinario, que xa é un pleno ordinario tamén en Culleredo. Pero bueno, estamos así, eu non sei por que puxen Espiño. Ah, o polideportivo do Espiño non aparece, non que me falaba que a ver cando damos rematado dichos polígonos do Espiño, por aí. Bueno, pois estamos tamén, como ben saben, a Diputación rechazounos esa axuda, iniciamos un trámite de un plan especial de dotacións de non sei que, non sei que máis, mandaron xa a primeira documentación, remitiuse xa a Xunta, creo, bueno, non sei en que fase está, pero está andando a cousa, unha vez que teñamos, pois temos que facer o dichoso ampliación do polígono do Espiño e as gradas do Espiño, non? Creo que lle contestei a todo do que usted me plantexou. Non, as citas do centro de saúde, non sei se quise, preguntas en A cita do centro de saúde. Eu sí, mira, eu nese día, por suposto que me preocupa, porque a min, claro, eu teño que pensar tamén que os profesionales son profesionales, e os profesionales pois emiten informes e o que eso, cando quitan medicamentos vale igual po da Coruña que po de Ferrol e po outro, non? Polo tanto, pois quita unha especie de ratios e esas ratios pois fan que funcione máis ou menos, que enfermarán igual os de Ferrol que os da Coruña que os de Carral, facerá falta tanto. E bueno, que sí me di é que é dicir, esa urxencia que hai e tal, que por urgencia, vamos, que os médicos teñen a obligación de emitir por urgencia, vamos, se vas con unha urgencia, teñen a obligación de atenderte e o resultado teñen no día seguinte, non esperar como tan realmente esperando, non? E sí que me recorda unha cousa que estaban con huelga indefinida en algúns sitios, unha cousa e outra, pero bueno, eso xa é unha disculpa peregrina que non vén ao caso. Si me insisten en que a ratio no Concello de Carral, o centro de saúde de Carral, que cumpre cas ratio dos médicos. Si é certo que hai un desaxuste, como ben dixo, é dicir, uns teñen 1600 cartillas e outro ten 800, non? Pero contra eso estamos aí. A matrona cumpre con, vamos, é dicir, No, digo as citas, que eu sempre Sí, sí. as citas, eu que estaba, que Sí. A axenda non disponible directamente. Sí, pero, bueno, Non digo as urxentes, evidentemente, tamén non nos atenden. Eu falo de atención primaria. Pouco máis podo dicir. Relacionado ca señora Rabuñal, quero dicirlle, as obras o fraccionamento das obras, eu creo que quedou clarísimo no pleno o outro día cando aprobamos o plan de obras e servicios. Presentáronse tres proxectos, son tres proxectos totalmente distintos. Sei ben certo que son aceras nos tres sitios, pero son calles totalmente independientes. Sí que é certo que poden confluir, e sí que son unhas cantidades importantes. Eu sí que lle garantizo, e sí lle prometo, e sí me comprometo, e que, como está constando en acta, que se van a licitar en aberto, porque a única picardía que podía haber, é dicir, se é o funcionamiento das obras é pa que o alcalde as poida dar a dedo. E teña a garantía usted que non as vamos dar a dedo, que vamos a licitar e que saldrá a mellor a empresa que máis rápido faga e que máis barato faga, pois é a empresa que vai levar esas obras. Teña a completa seguridade que cando se fixo ese fraccionamiento non foi con esa idea. Teña a completa seguridade. Imagínome que non farían ustedes tampouco cando é de Montecelo á Poza, nin de Montecelo á Ribeira, nin de Ribeira á cima de Vila. Imagínome que tampouco non foi con esa idea. Imagínome que sería, bueno, pois, a ver como tal, porque ao mellor cabe, se temos tanta baixa en tal sitio e tal, pois incluímos no complementario pois esta obra, que non nos dá pa outra ou pa outra. Penso, a boa fe que é así, pero se usted pensa da outra maneira, teño que pensar daquela que alá entre Montecelo e cima de Vila e a Poza e a Ribeira debe pasar absolutamente o mismo, non? Eu non penso que sea así. Teña a completa seguridade de que van a salir en aberto. Polo tanto, a discusión que poda haber e a ilegalidade ou a legalidade que poida haber de cara a que se fixeron estes proxectos distintos, que son aceras distintas, pero que Manuel Ferrol é unha cousa, José Bermúdez é outra, e a que vai ao cuartel é outra, e a que vai ao centro de saúde é outra. Son distintas cada unha delas, e si é certo que confluyen unha na outra. Un proxecto integral pois sería ao mellor 300 ou 400 mil euros, e ao mellor pois xa nos costaría, se non temos fondos do concello ou non podemos incorporar remanentes, pois ao mellor xa sería moito máis difícil quitar o proxecto hacia adiante, non? Por eso que a intención en ningún momento foi de fraccionar pa iso. Pero tiña completa seguridade que se vai a facer, como lle acabo de dicir, vaise licitar en aberto. Relacionado co tema do periódico, home, o periódico, eu non sei, pero estamos pagando, non, a unha empresa que nos leva pois, as redes e por aí, como estaban pagando vostedes tamén, de aí pois sale ese periódico. E non faga a comparación da opinión, a opinión que fai os non sei cantos anos son, os 25, que me dixo usted, ou 50, non sei cantos son. Home, que hai que colaborar. Usted pon, non sei que falou usted de quen foi, non sei de quen falou, pero teña en conta que ponse a mirar todo o especial ese e vai encontrar Culleredo, Cambre, Carral, Oleiros, Cerceda, vai a encontrar os concellos todos donde se vende a opinión. Por qué? Porque é un 25 aniversario e pide un esforzo económico pa eso, entende? Tamén despois cando alguén lle pide algo pa dinamizar, porque é a festa do pan e non sei que, non sei que máis, tampouco non cobran nada e a xente lee a opinión e quita pois, algo de idea e colle e di, pois vamos a, di a opinión que vayamos a Carral a comer a festa do o bocadillo ou a festa da empanada, e veñe, non? É por eso, esa é publicidade que hai que poñela sempre institucional, que coincidirá debaixo do nombre de non me acordo quen dixo, pois xa me preocupa máis ou menos o que usted está dicindo. Home, relacionado co tema do centro de saúde e que non hai papel hixénico, coño, pois gracias por dicirmo, pero imagínome que chamaría xa en canto supo, pois chamaría xa alguén, algún responsable e tal, non para dicir, oye, mira, que vai alí e tal, porque eu, gracias a Dios, como de momento gozo de boa salud, non vou alí, nin vou ao baño dalí, e daquela, pois non sei se o é ou non, pero vamos, se usted é sabedora, eu penso que no momento, pois chamar, usted sabe, ademais, que estuvo responsabilidades de goberno, sabe a quen chamar a limpiadora ou de quen sexa para dicir, oye, ide repoñer isto que escoitei estas cousas, non? Digo eu, vamos, sería moito máis ético que dicir estas cousas aquí. E bueno, e vamos ao tema porque... Ah, tamén andan falando sempre que perdemos 300.000 euros, non sei que, en servicios sociales. Perdemos unha subvención de 300.000 euros en servicios sociales. Que sepa eu, non se perdeu nada. Non, solo se perdeu de que non solicitamos un coche. Porque temos tres coches parados. Antes gastábanse coches, andaban, o xente andaba nos coches. Desde que hai este goberno non anda nadie ningún coche oficial. Están Todos parados alí. E os que andan, se anda é algún funcionario. Non andan de paseo nin concejales, nin asesores, nin nadie. Eses coches están parados. Home, temos tres coches parados. E aínda encima pagando o seguro, e pagando a ITV, pagando esas cousas, só jodería comprar outro coche para servicios sociais para ter catro coches parados. No. É dicir, teñen á súa disposición o tema de servicios sociais un coche. E no resto do tema non me diga eso porque non se perdeu nin unha sola subvención de nada de momento. De momento, que eso non quere dicir que a poidamos perder. Pero de momento non se perdeu subvención ningunha. Aínda de feito, aínda firmei estes días, aínda firmamos esta cantidad, además de que, como se chama isto? Pois, o plan concertado. Pois aínda firmei, que canto era? Bueno. Pois non sei onde o teño. Sei que lle quitei unha foto, pero non sei onde vai. Bueno, que sepa que eso, que eran 300 e algo mil euros, 340 ou por aí unha cousa que está firmada, aínda de hoxe ou de onte. Volvendo ao tema, quizás sea moi importante, porque aquí fala todo o mundo, todo o mundo sabe, todo o mundo decide. Home, eu creo que nos anos que leva aquí de concejal nunca pa atrás se foi en educación en Carrera. Temos unha guardería, unha galiña azul, ou unha escola de nenos de 0 a 3 anos, temos un instituto, temos o Vicente Otero Valcárcel, cerrouse o Víctor Velasco, pasouse a xente po Vicente Otero Valcárcel. É unha pena que o Víctor Velasco ahora mismo non poidamos dispoñer de el pa unha emergencia ou que fora, pero bueno, inda que si ben o Ayuntamento de Caldas ten moita responsabilidade en canto a educación, porque non pode ir pa atrás, e nunca foi, nin vai a ir, nin vai a ir. Ahora que sí, é dicir, certas actuacións, certas tergiversacións das cousas que se falan dunha maneira ou doutra, ou que, volvendo ao caso de hai un pouco, que si lle digo aos sindicatos, home, se aforran 100.000 euros, por 100.000 euros dá pa 3 quilómetros de carretera. Bueno, pois iso xa é unha amenaza, xa é unha cousa de que non queremos subir os sueldos, e que non sei que, é que é unha amenaza, é que realmente pois é unha amenaza, e daquela temos que dicir que sí. Eu penso que non debemos chegar a esos extremos, non? Eu sí lle podo dicir unha cousa. A compañeira concelleira de Educación foi outro día a un consello escolar. Puxeron a colorada, non, puxeron o seguinte. E foi culpa miña. Eu sentíme moi mal, porque me botou a culpa a min. Pero antes de eso nos habíamos preguntado. Resulta que preguntamos porque hai quen fala por aí, xa o vin agora, que había un proxecto pa derribar as casas do Vicente Otero. E claro, pregunto por el. Nadie me di onde está o eso. E daquela digo eu, pero vamos a ver, se hai un proxecto que sei que iban ao 50% o ayuntamiento, a máis que iba a Xunta ao outro 50%, ten que haber algo aquí no concello, ten que haber algo. Bueno, pois pedín en todos os departamentos nos cales podía haber algo relacionado con eso. É dicir, desde a persona que quita a licitación os proxectos, a persona que certifica que realmente ese proxecto está aí, a persona que adjudica o proxecto, e o caso é que non atopamos o proxecto por ningunha parte. E resulta que a concelleira vai a un consello escolar e di que non temos o proxecto, daquela que temos que mirar a ver como o facemos unha cousa ou outra e tal. E dinlle que o hai, e incluso teño unha copia de el, non? E claro, a min sorpréndeme, non? Donde está ese proxecto? Porque por registro non entrou, porque que se sepa non se pagou, e que se sepa non se quitou non se tramitou de ningunha forma como pa poder contratar un proxecto que, ademais, vendo na carátula, aparece Concello de Carral. E aparece, por suposto, un arquitecto técnico no cal pois, fai moitos proxectos pa Carral, pero que non sei oficialmente é onde está ese proxecto. E non sei ese proxecto, que me parece ben que está, porque además vino, hasta vin a última cantidad e todo, pero bueno, quen pagou ese proxecto? Quen encargou ese proxecto? Si non está registrado, se non sabemos que existe, oficialmente. Extraoficialmente, porque non lo deron con el nos fuciños o outro día. Non importa. Teña a completa seguridade que vamos a retomar ese proxecto. Si está pagado, buscaremos a maneira a ver de que como se pagou. Si non está pagado, habrá que contratalo e que o mellore e que actualice, porque é da un ano e pico, que o actualice, por si costa máis ou menos ou que sea. Teña a completa seguridade que vamos ter actualizado un proxecto para derribar as casas do concello, do colexio. Teña a completa seguridade que vamos a derribar. Está disposto, como alcalde, a asumir ese coste? Porque dixo nunha ocasión que non. Teña a seguridade de que vamos a derribar as casas do Vicente Otero Valcárcel. Sabe usted? Consta en acta, vale? Vamos a derribar, vamos a encargar primeiro o proxecto, formalmente, que é o que hai que facer, pa que se sepa do que estamos falando. E despois vamos a derribar as casas do colexio. Por suposto, habrá que facer un expediente modificativo de crédito porque non o levamos no proxecto. Pero sí temos remanente de tesorería. Sí hai remanente de tesorería. E pa pagar eso chega de sobra. Ahora, despois, que usted me diga a min que van a partir o comedor, que non vai haber comedor, que van quitar a non sei que de fisioterapia, que van a biblioteca que van pasar a non sei donde. Non sei, home, non sei os nombres exactos do que se trata, pero si sei que é cousas relacionadas coa docencia e co benestar dos nosos nenos. Teña a completa seguridade que como alcalde non vou a consentir que se faga unha chorrada no colexio Vicente Otero Valcárcel. Porque ademais voulle dicir unha cousa, mire, desde setembro que entramos aquí, desde setembro que entramos aquí, os compromisos que eu adquirín cas persoas que viñeron a verme relacionado co Vicente Otero Valcárcel, cumprinas. Cumprinas. E voulle dicir algo máis. Non sei se o sabe, pero as primeiras reunións que tuven con Indalecio Cabana, co pobre, pois ahora xa non está. Podo dicirlle que non se entera de nada. Podo dicirlle que díxome que había que tocar ao conselleiro pa que levara algo no presupuesto para redactar un proxecto para ampliar o Vicente Otero Valcárcel. E sabes o primeiro que fixen? Sabe o primeiro que fixen? Foi chamar ao conselleiro e falar con don Román. E don Román meteu 800.000 euros para a redacción do proxecto. 800.000 euros. E sabe que? Sabe que? Sí, e sabe que? Sabe que? Están recollidos, eso está plasmado, non se poña nerviosa, mire, eso está plasmado no Diario Oficial de Galicia, nos orzamentos, especificamente Vicente Otero Valcárcel, 800.000 euros. E sabe que? Redacción de proxecto, honorario, redacción de proxecto. Así que fágase a idea usted, fágase a idea usted, fágase a idea usted de como vai ser a obra. Se 800.000 é o proxecto, como vai ser a obra. Polo tanto, ahora que me ten dicindo, porque tuvemos algunhas reunións tamén con personal do centro educativo, que ahora mismo, que se non é que se vai facer isto, que se vai facer o outro. Por favor, se aínda está o equipo técnico, a redacción, os directores a dirección do equipo técnico, aínda non sabe o que ten que pedir do proxecto, que están analizando que é o que van a facer. Eles sí saben, e ademais xa lles advertín, porque tuve unha reunión con eles, por suposto, doña Rosa Soñora, esa señora, señora, ben dito, esa señora díxome, entende, que está a disposición de todo o que faga falta por parte do centro. E incluso, no, que non queremos un comedor solo, queremos dous comedores. Non pasa nada, poñemos dous comedores. Queremos quitar a cociña dali, quitamos a cociña dali. Perfecto. Non pasa nada. Ahora que estén inventando xa, é que xa se vai facer, se vai deixar de facer, e aínda están recollendo documentación, porque lles advertín que o Concello de Carral ahora pasou de 7.000 habitantes, pero cos 8.000, moi pronto, moi pronto, moi pronto, vai ter 8.000 habitantes. E, polo tanto, hai que pensar, e incluso a xente nova que está vindo. É por iso que non pensen na máis que nun tres por tal e cual, vayan pensando en catro pa esa posible ampliación que vamos a facer. E van a ter en conta. Teña a completa seguridade que o van a ter en conta. Solo un segundo, señor. E ahora Solo un segundo, por favor, solo un segundo. Sí, por favor, sí, un segundo. Que si é así,. Que si esa é a realidad, ojalá, é que nos alegramos, pero o que se lles transmitiu á dirección non foi eso. E díxoselles que o proxecto co que eu dixen era o definitivo e que non había marcha atrás. E co que di vostede, esta é a páxina do PP da Coruña, o PP da Coruña. Fernández Rosende valorou tamén de maneira moi positiva o anuncio de que o municipio de Carral contará cun novo, que isto xa sabemos que non é verdad, que minten, CEIP Vicente Otero Valcárcel, 800.000 euros. Os 800 son para un proxecto ou son para un novo centro? Minten máis que falan. Entonces, por eso lle digo, ojalá, ojalá que o que está dicindo sea verdade, ojalá, pero eu creo que a conselleira que a concejala de Educación estuvo nesa reunión, como dixo vostede, que puxeron colorada, non sei si colorada, si non. Eu digo que lle transmito o que se lles dixo á dirección, e a dirección díxoselle o que acabo de transmitir. E a AMPA está aquí presente e saben que non mentimos. Pero ojalá, ojalá que sea o que vostede di, e que tiren as casas e se amplíe o colexio como había dito o xefe territorial. Oxalá porque en caso contrario xa sabe o que vai a pasar non vamos a parar hasta que non se recorten en servicios. Teña a completa seguridade, ademais, en vez de ler esas cousas dun tal Rosende, lea o Diario Oficial de Galicia, que é o que debe facer, e xa se dará conta xa o leo tamén. Do que hai. Bueno, pois así me gusta que o lea, <laughs> xa que madruga tanto para emitir outras documentación, pois tamén para iso cando lle afecte directamente a Carral. Teña a completa seguridade de que non minto. E teña a completa seguridade que vai haber a mellor ampliación po centro Vicente Otero Valcárcel, que vai haber un centro de saúde novo, e que se vai arreglar ese, e que vai haber unha residencia para maiores de 96 personas. Ojalá. E digo lo siguiente, como está moi de moda últimamente unha frase que anda por aquí, que ademais non son os meus máis cariñosos os que a din, non? Pero si la vou dicir, ademais fan alusión a que é do Quijote, pero no Quijote non está escrita. Pero di, ladran, luego cabalgamos. No sabe ni quién lo dijo. No sabe ni quién lo dijo. Tan jodido, mastodonte. Rocío. Minte vostede.